Centro Comercial Histórico de Viveiro, Executivas de Galicia, Asociación de Produtores de Madeira de Viveiro, Colectivo de Debate Enerxético Vidán, Iniciativa Prato Do e Asociación de Veciños de Burela. E, como non podía ser de outro xeito, representantes de empresas de Viveiro e da comarca relacionadas con sectores e actividades tan diversas como son a economía, a industria, a enerxía, pesca, madeira, enxeñería agrónoma, sector alimentario, comercio, hostelería, o ensino, a sanidade, o sindicalismo, as comunicacións, a abogacía e a consultoría. Empresas, colectivos e veciñanza de Viveiro e da Mariña, grazas a todos e todas por acompañarnos hoxe. Tamén quero dar a benvida ás persoas e empresas que nos seguen en directo a través da canle de YouTube do Concello de Viveiro. A participación desta xornada, tanto presencial como virtual, demostra o compromiso que tedes coa nosa economía local. Aproveito tamén para agradecer sinceramente aos poñentes desta xornada, Xoán Carmona, Antón Losada e Xavier Martínez Covas, pola vosa participación desinteresada neste evento. E, sobre todo, agradecervos a disposición que amosastes desde o primeiro momento para facer posible este encontro e por contribuir co voso saber e experiencia ao debate sobre o pasado, presente e futuro da nosa economía. Este fora unha oportunidade única para escoitar voces expertas, intercambiar ideas e abrir novas perspectivas sobre os retos e oportunidades que Viveiro e a Mariña teñen por diante. Agardo que aproveitemos este espazo para reflexionar, participar activamente e sair desta xornada con máis preparación e inspiración para encarar o futuro. Sen máis dilación, declaro oficialmente inaugurado este foro e agora dou paso ao presentador, condutor e moderador deste evento. Veciño do Concello de Xove, Antón Losada Trabada é profesor titular de Ciencia Política da USC, investigador principal no CISPAC, investigador visitante na Georgetown University, investigador de posgrau na London School of Economics, doutor europeo en Dereito pola USC, con máster en Xestión Pública pola UAB, exsecretario xeral da Vicepresidencia da Xunta e exsecretario xeral de Relacións Institucionais. Autor de Piratas de lo Público, Los ricos vamos ganando, Código Mariano e Constitución, la reforma inevitable. Losada tamén é comentarista e analista na SER e Luces. Tamén en El Diario, Contexto e Acción, Radio Euskadi, TVE, RQ, antes en 4, TVG, El Periódico e El País. Foi director xeral de Radio Voz e adxunto ao conselleiro delegado de La Voz de Galicia. Desexo vos a todos e a todas unha experiencia enriquecedora e un debate proveitoso. Antón Losada, douche a palabra. Grazas. Bueno, bons días. Moitas gracias por estar aquí nesta mañá tan calurosa. Antes de nada, dar as gracias ao Concello e dar as gracias á Concellería de Promoción Económica e á Tenente da Alcaldía de Viveiro por terme convidado. Eu escoitaba a presentación e falaba de sabiduría e experiencia. Supoño que se refiro aos meus compañeiros, porque eu sabiduría pouca e experiencia prácticamente ninguna. Bueno, o meu papel aquí vai ser moi limitado, que é simplemente presentar as dúas persoas que temos canda nós, que son as que realmente nos van a falar do que é o xeito deste foro, das perspectivas económicas e de futuro para unha comarca que me parece unha iniciativa moi axeitada e especialmente moi oportuna agora que a comarca vive un momento crítico de todos os puntos de vista, que seguramente o que pase nos próximos meses en moitos aspectos defina o futuro, a próxima década, desde o punto de vista económico e social, dunha comarca que leía outro día unha entrevista que lle facía na Voz a Xoán Carmona, que sempre estuvo na vanguarda da industrialización. E viña cara aquí, viña dende Coruña, e pasei por diante das Pontes, que xa están empezando a desmontala, cosa que nunca pensei ver na miña vida. E me acordaba de que cando se instalou aquí aluminio, que como eu tardei en darme conta que Alcoa era aluminio, porque aquí sempre chamamos aluminio, meu pai empezou a traballar ali, meu pai e meu tío, meu pai Eduardo e Xosé, os Lousadas. Eu recordo que fora unha transformación total do que era vivir aquí, dende todos os puntos de vista. Pero a minha transformación que me quedou máis metida na cabeza foi que ao principio daquelas grandes empresas eran como mundos en sí mismas, tiñan de todo.
prácticamente dentro da empresa podías comprar de todo. E había unha cosa que eran os economatos, ¿no? Que era para os traballadores e para os... E claro, aquí, como a de aluminio ainda estaba en proceso de construcción e de... Non tiña economato ainda, despois acabou no tendo ali a entrada de San Cibrao, ¿no? E entón, os traballadores de Alcoa, daquela de aluminio, podíamos ir ao economato das Pontes, que aquilo era como ir ao Corte Inglés, ¿no? Porque había de todo. E un dos recordos que teño é ir co Renault 12 tratado con dinitrol de meu pai. Algún dos que está aquí, o mellor se acorda deso, do economato aquel das Pontes, que era enorme, unha cosa criminal, ¿no? E ir co coche e volver co coche cargado, ¿no? E para mí é o exemplo no recordo que eu teño, ¿no? Da transformación enorme que supuxo para a comarca a chegada de aluminio, non? Tanto dende o punto de vista económico, como dende o punto de vista social, como dende o punto de vista da paisaxe, da xeografía, que é o que agora eu máis me dedico, non? A analizar a valor das paisaxes e a gobernanza dos espacios comuns, non? Dende o CISPAC. E a outra transformación que eu teño en memoria é como foron cambiando e ampliando os portos. Eu creo que a historia da Mariña se pode dividir, sobre todo no último século, en como foron medrando e expandíndose os portos de Burela e non digamos xa o porto de Celeiro, non? E mesmo o propio portiño de Morás, como quedou pobre aí aplastado polo porto da factoría, pero eu sempre que vou ali e procuro ir todos os anos, están as cousas aquelas que tiraban nos rompeolas que non serviron para nada, que primeiro as tiraron e despois se sacaron, e vas por ali, a verdad, parece un paisaxe lunar, non? Parece que estás como, non? E parece Marte, outro planeta. Bueno, ese non me enrollo máis. Vou darlles paso ao noso primeiro poñente, que é Xoán Carmona, que nos vai a falar do pasado, presente, historia da transformación económica de Viveiro e a Mariña. Bueno, Xoán Carmona necesita moi poquinha presentación, non? Catedrático de Historia e Institucións Económicas da Universidade de Santiago, traballou históricamente, e eu creo que é o corpo principal do seu traballo, non? Sobre a historia marítima e industrial, e despois foi ampliando progresivamente a historia empresarial e o patrimonio industrial do país, e eu, sobre todo, o referente que teño é que teño manexado máis dunha vez de dúas e de tres os 3 volúmenes de historia empresarial nos que participou el como parte do grupo de estudios de políticas empresariais e económicas en Galicia, non? E que, además, ten moito tempo, eu conocino antes na súa faceta académica, na súa faceta como divulgador, non? Isto que facemos a veces os universitarios e que tampouco se recompensa, que ir por aí explicando cousas, non? Que cando volves á universidade te miran todos mal, como de onde ven este señor, non? Foi por aí de cupletero ou de cantante de variedades, non? Así que, sin máis, agradecéndolles de novo a presencia, agradecendo a tenencia de alcaldía e a Concellalía de Promoción Económica a invitación, con todos vostedes, Xoán Carmona. Non está, vaya por Dios. Sí, ahora sí. Bueno, bons días a todos e todos. Moitas grazas, antes de nada, tamén polo convite ao Concello, pola cariñosa presentación a Antón, e a todos vostedes por estar aquí, claro. Eu o que vou facer é unha especie de introducción ao que realmente é importante, que ver as cosas que pasan na actualidade e ver hacia onde imos. O que pasa é que eu teño un amigo que sempre decía que a historia sirve en certo sentido para avanzar, ou en certo sentido ou completamente para avanzar, e poñía un símil que a mí sempre me fixo moito chiste, e sempre o repito, que el decía que cando imos por unha estrada ou por unha autopista, que é o primeiro que facemos cando queremos adiantar un coche? Mirar cara atrás, non vai a ser que nos veña outro por detrás. Pois que a historia é algo parecido, non? Ten esa utilidade. Entón, e en esas estamos, e, bueno, como introducción, vou facer como 3 ou 4 pinceladas de 4 momentos estelares na historia, ou estelares, ou
interesantes, en todo caso importantes, na historia da industria da Mariña lucense, quedándome en todo caso finais do século XX, porque a parte máis actual, pois recoñezo a miña incompetencia e entonces os meus compañeiros poden facelo moito mellor que a min. Bueno, por lo tanto, imos, non sei, sí, eu podo seguir aquí, non hai problema. Bueno, o que non se ve, pois, podo contalo eu, non? Porque non sei, aí saltou algo raro ao pasar, ao cambiar de ordenador. Bueno, entón, digo que imos poñer como catro pantallas principais, comentando 4 momentos importantes na historia industrial da Mariña lucense. O primeiro deles, que aí titulamos a xeira do dirado industrial, é porque todos vostedes saben que a industria de fábrica, a industria moderna, chega ca revolución industrial en Inglaterra, mediados do século XVIII, a España chega un pouco máis tarde, anos 1840, 1860, pero que antes a industria inglesa ou a industria alemana ou a industria daqueles países, a primeira que se desenvolve, procedía, non salía da nada, salía de centralizar, de meter en fábricas a xente que antes traballaba no medio rural, costeares nas súas casas. Bueno, pois ben, dentro do que era a monarquía española, Galicia era, en aquel momento, mediados do século XVIII, o lugar onde se producía o textil máis utilizado, porque ahora estamos afeitos ao algodón, as fibras, a todo eso, pero daquela usábanse basicamente 2 fibras, a seda era para ricos, tal, entón usábase ou ben tecidos de liño para o verán ou tecidos de lá para o inverno. Aquí en lá, fatal, pero en liño éramos os amos. Galicia era a principal zona productora de tecidos de liño, o sea, as toallas, as sábanas, a roupa interior, todo eso procedía de aquí, procedía de Galicia. E dentro de Galicia había 2 zonas principais, o sea, estaba un pouco por todas partes, pero había 2 zonas onde en cada casa había un tear, había fusos, rocas, onde a sociabilidade, onde a xente ligaba cando traballaba nas fiadas, o sea, toda a vida social xiraba sobre iso. E esas 2 zonas eran o triángulo Viveiro, Ribadeo, Mondoñedo, é dicir, este triángulo en realidad Mariña, e a zona de Santiago, a área de Santiago, Padrón estendéndose até Caldas. Entón, deste xeito, este era o sitio onde parecía, onde todo o mundo pensaba que íbamos evoluindo hacia a industria moderna. E iso pensaba, por exemplo, Campomanes, que era un ministro de Carlos III, que fartábase de facer declaracións dicindo que o sitio que tiña unha favorable constitución para a industria e que iba a evoluir, íbamos a ser tal, era Galicia. Entón, proféticas tiña poucas, a pesar de que aguantou bastante tempo como ministro. Entón, de feito, cando desde o propio Madrid se tomaron medidas para intentar favorecer esa transición das industrias domésticas nas casas á industria de fábrica concentrada, esas iniciativas intentaron tomarse aquí, por exemplo, en Ribeiro, en Ribadeo, que foi o que se chamaba a Casa Fábrica de Cester, ou algunhas outras iniciativas que hubo por aquí. Por lo tanto, si a Campomanes cheganlle preguntar cal iba a ser a capital industrial de Galicia, sin dúbida diría que Viveiro, que era o centro desta comarca. A mellor pensaba en Santiago, pero había máis presencia un pouco máis en Viveiro que na Mariña que en Santiago. O sea, pódese falar que é un momento en que aquí se exerce ese liderado. Aí un pouco representábamos por eso esta xeira, esta época, con... non vai para atrás. Sí, precisamente, con un tear, con esta pinta de cutre, cos ratos por aí polo chan, as señoras e tal, que era a imaxe de calquera casa da Mariña lucense. O que pasou é que Campomanes equivocouse, e outra moita xente tamén se equivocaron. E todo este impulso foi afogando a medida que foi avanzando o século XIX. Había un cacho que faltaba ali abaixo que non salía e que me comín, que non era só que a finais do século XVIII estivera o textil, tamén
o norte de Lugo, a Mariña lucense, era líder en outra cousa, Sargadelos. Sargadelos foi o primeiro alto forno privado da historia de España, o sea, non de Galicia, sino de toda a península. E Sargadelos foi, pouco máis tarde, a partir de 1805, tamén a primeira fábrica de cerámica propiamente industrial tamén da historia de España, non só de Galicia, sino de todo o Estado, de toda a monarquía. Pero no século XIX vai desaparecendo esa industria textil, eses teares, e Sargadelos vai tendo cada vez máis problemas, podíamos extendernos, pero non vai ser cousa de facelo aquí, tanto no lado da siderurxia como no lado da louza, e finalmente acaba pechando no ano 1875. Liquidada a historia rural e desaparecido Sargadelos, que queda bastantes anos prácticamente abandonado, o que queda nesta zona son cousas relativamente pequenas. Algúnas industrias do coiro, especialmente en Viveiro, que xa non só aquelas persoas que curtían na súa casa e tal, sino tamén con edificios e tal. Ainda quedan algún por aquí, por esta zona. O tema marítimo, o tema das fábricas de Salazón, as fábricas de Salga, tamén coñeces as fábricas de Salga, que en diversos portos do norte elaboran un produto semi-industrial como é a sardiña salgada. A cousa é que ese primeiro arranque que todos esperaban da Mariña lucense, por iso poñemos aquí o de Valo dun soño, porque queda un pouco en esas ruínas de Sargadelos que se ven na foto, queda un pouco fora de... A seguinte... Os anos, digamos, da segunda mitad do século XIX son anos un pouco oscuros, podíamos decir, pero tamén o son en toda Galicia. En ese sentido, Viveiro sigue moi ben a onda, a línea do que é o conxunto de Galicia nesa época, até que a finais do século XIX, todo se moi zoupón, a finais do século XIX hai un novo impulso industrial, un novo pulo industrial e mineiro. Mineiro, todos sabedes o das minas da Silvarosa, do cargadeiro de mineral de Viveiro e ao mesmo tempo as minas de Vilaudriz e o cargadeiro de Ribadeo. Bueno, isto foi unha cuestión moi espasmódica, foi un gran impulso, pero moi breve, o sea que dura pouco máis de unha década. Continúa, pero moi pouca cousa, importante durante aproximadamente unha década, que a década anterior á Primeira Guerra Mundial. Despois unha serie de cambios tecnolóxicos fan que estas minas acaben moi en decadencia. Pero despois o máis importante non será eso, que, como decía, é unha cuestión moi espasmódica, sino que son os anos en que a Revolución Industrial chega a Galicia, a primeira industrialización, e chega desde o mar, chega nas Rías Baixas, sobre todo, en forma de industria da conserva e en forma de transformación, introducindo o vapor na pesca. A Mariña incorpórase a ese pulo nunha medida menor, o sea, a diferencia da época anterior, da primeira diapositiva, onde veíamos que a Mariña é líder, agora está en segundo plano, pero está, que outras moitas áreas de Galicia non están. En a que non tivera ese efecto tractor que tivo en áreas como Vigo, pois sí que ten un efecto relativamente importante. E curiosamente é o momento en que o mar toma máis protagonismo. Utilizamos esta imaxe que seguro que todos saben de onde é que é, non? Que é Lavandeiras, hai 40 anos ou 50 anos, creo que foi a primeira vez que viñen eu a Viveiro, fixen esa foto. Quitei do arquivo. Non se parece absolutamente nada a como está actualmente. Pero, bueno, representa aquela época de un forte impulso das exportacións de sardiña salgada. É un momento en que nas Rías Baixas abandonan bastante a salga para dedicarse á conserva e entonces Muros e Viveiro quedan como os dous grandes portos exportadores dos que se extrae sardiña salgada de toda Galicia, moi por diante de Vigo, ou de Ribeira, ou de Vilagarcía, ou da Pobra do Caramiñal. É un momento moi potente. O sur se especializa nas conservas e o norte especialízase na salga. Tras 1890 aparecen algunhas conserveiras,
primeiro pequenas e tal, de xente de aquí, autóctonas, en realidade. Até agora, unha característica común é que prácticamente todos os movimentos no ámbito industrial son de iniciativas locais, xente de aquí que toma iniciativa, un pouco o cual vai en contra disto que se dice ás veces, non? De que aquí que non hai espírito empresarial e non sei cuántos, carai se había. Até os anos 20 en que si empezan a chegar empresas conserveiras de fora que se sitúan aquí, non? Que son as que se sitúan en Celeiro, pois as que todos coñecedes, Palacio de Oriente, Albo, Rivas, e un pouco cando cobra máis importancia. Sigue habendo, pois, empeza tamén os primeiros aserradeiros de madeira, estamos falando do primeiro tercio do século XX, período anterior á Guerra Civil. O coiro, que hai dúas factorías de relativa importancia en Viveiro, e cando a cerámica de Cucurni, pois, a súa boa época, o ferro, algunhas cosas que se fan en torno precisamente á minería, aínda que máis breve. Son sectores que ou ben son dependentes, como o caso das conservas, que xa non son, as empresas dominantes xa non son de aquí, que as outras, algunhas sí que quedan, e algunhas, pois, decíamos espasmódicos, e aí falta un cacho, que debaixo ponía a minería, no sentido este de que duraron unha década e pouco máis. Nese momento hai con todo, a pesar de non ser, de quedar un pouco en segundo plano comparados cas Rías Baixas, si hai dous fitos importantes que non levarán a moitos sitios ao final, pero que van ser importantes, pois, desde algúns puntos de vista, no? Un é que a primeira central hidroeléctrica de Galicia non é no sur, nin é no río Miño, nin en un sitio destes, sino que é no río Viloalle, perto de Mondoñedo, o sea, cando de Mondoñedo pa aquí, subindo pa aquí á esquerda. E además unha historia moi curiosa, non? De unha empresa eléctrica que chegan dous bercianos que estaban coas canteiras aquelas desas dónigas, e entonces de repente todo o mundo, o sea, se lanza dicindo queremos ser os primeiros, queremos tal, e todo o mundo da zona pon diñeiro e entre todos montan o que foi a primeira hidroeléctrica de Galicia. O sea, había térmicas, pero hidroeléctrica non había ninguna, e sería a primeira, que algo que, bueno, que debían reivindicar. E despois a segunda, este complexo industrial que hubo en Chavín, non? Esa tradición que vende moi atrás, non? Que viña xa en realidade dos anos 1850, cando unha empresa catalana se establece unha fábrica textil, Basols y compañía, que ainda é unha empresa que ainda ten polas por aí por Cataluña, e esa empresa fabrican sábanas e cosas destas, bueno, pues se instalaron en Chavín a mediados dos anos 1800, da década dos 50, 1850, despois iría evoluindo a unha fábrica de calcetíns e de xéneros de punto, e a principios do século XX, pois é cando Barro, non? José Barro, colle aquelas instalacións e acaba convertindo aquelo en unha fábrica de carrocerías e de, o que diríamos, os elementos auxiliares de automoción, non? Fabricaban cigüeñais e cosas relativamente complicadas. Bueno, e que aguantou, ademais, pois, durante moitos anos. Aquí está Carlos Nuevo, por aquí andaba, non? Que fixo precisamente algúns artículos sobre estas cousas e un pouco das súas fontes bebemos. Bueno, a terceira, non sei se sempre teño medo a enrollarme moito, non sei canto teño, 10 minutos ou así. Un cuarto de hora. Ah, bueno, con eso, puf, eso é moito. Bueno, pero non hai que agotar. Agua por os demais, pero non é obligatorio. No, bueno. Menos mal. Procurarei deixar por lo menos un par de minutos de recreo. Bueno, a terceiro dos momentos, non, de certa importancia é a dinámica que se crea a partir dos anos 1960. A partir dos anos 1960, para Galicia é unha época que podíamos calificar como de diversificación industrial. É dicir, en realidade, a industria existente en Galicia até finais dos anos 1950, directa ou indirectamente, depende do mar.
Decía aquí a revolución, a industria chegou do mar e todo, o sea, cando en un sitio pois hai 3 fábricas de conservas, a cuarta que fai aproveitar o aceite que sobra das conservas e tal, e entón monta unha fábrica de xabón, eso é a historia de Guixar, ¿no? Despois, como hai que meter en caixas as latas, hai que litografiar as latas, pois unha litografía, e unha fábrica de envases, e como eso hai que metelo en caixas de madeira, pois entonces veñen os primeiros aserradeiros mecánicos, como as táboas, se non as clavas con puntas, pois se caen, pois hai que fabricar puntas, e entonces, bueno, e así sucesivamente, esa é a industria en Galicia até 1960, con alguna excepción. A chegada de Citroën cambia o conto. A chegada de Citroën cambia o conto en 1958, e a outra cosa que cambia o conto é o tema eléctrico, É dicir, cando nos anos anteriores aumentou moito, está aumentando moito a oferta eléctrica, eso crea unha oportunidade, fai que se monte na Coruña, no polígono da Grela, unha estación de transformación, e que cando se deixa de vender electricidade fora, haxa que aproveitala dentro, e entonces a alguén se lle ocurre que hai que montar industrias intensivas en electricidade, e así aparece Aluminios de Galicia, que estaba na Coruña, pero que ten moito que ver despois co que pasaría aquí, e aparecerá Grafitos Eléctricos del Noroeste, Genosa, que era outro tanto do mesmo, non? E, bueno, por tanto, é unha época da diversificación industrial. Entón, como se vive aquí esa época, os anos 60, da diversificación industrial, aínda que a dinámica veña un pouco de fora, non? Pero como se vive aquí? Bueno, pois con un sector pesqueiro que empeza a evoluir moito, non? Que empeza a transformarse moito, con as pesquerías, algunhas delas que antes pois, tiñan pouca importancia e que ahora empezan a ter moita máis. O lado negativo é a desaparición das conserveiras, pouco a pouco, non todas xusto a principios dos 60, pero pouco a pouco van desaparecendo, porque a industria vive unha transición que, bueno, que se alguén interesa, pois comentamos no coloquio, e empezan a aparecer pois, algunhas industrias derivadas relacionadas con esa expansión pesqueira. Bueno, aquí citaba Hidrofersa, porque é unha industria moi notable da zona e que ademais lamentablemente pois, creo que iba a decir non atraviesa os mellores momentos, pero creo que xa deixou de atravesar hasta os momentos, ¿no? Recentemente, pero bueno, pois, unha industria moi importante que ademais dedicou moito tempo a fabricación de maquinaria de cuberta e maquinaria para os barcos, as embarcacións pesqueiras, empezan os frigoríficos, empeza toda esta cousa pouco a pouco, non? A partir de 60, 70, xa. Empeza tamén a evolución do sector da madeira, dos antigos aserradeiros mecánicos sencillos, pequenos, a empresas xa de máis tamaño, incluso triturados, unha experiencia pois, tamén con un principio e un final, pero bueno. E poñemos un pouco como símbolo esa foto de Isaac Díaz Pardo, que é un pouco a evolución da cerámica cara a construción dun modelo distinto de empresas, que para algúns discutible, para min non, que se inaugura a planta de Sargadelos no ano 1970. ¿No? Bueno, esa sería, polo tanto, esa diversificación da base industrial que se produce en Galicia, como tamén, en certo sentido, tamén se produce aquí. Vamos un pouco na mesma dirección. Aquí tampouco conseguimos seguir o ritmo as rías baixas, pero, bueno, tamén estamos en unha, digamos, segunda posición, non vai a cousa mal. E a última, por iso espero non agotar o tempo, a última etapa na que me quedo eu polo menos sería unha etapa onde o tipo de industria que resulta sobre todo relevante, que marca a época, hai outras moitas cousas, evidentemente, pero o que marca o momento, pois evidentemente é ese protagonismo da enerxía, non? Que para o que aquí, na Mariña Lucense, hai tres grandes proxectos, que serían o da central nuclear de Regodela, que finalmente non se construiu, están o tema das celulosas, primeiro Tafisa e despois eso deriva en celulosa en Fazouro, que tampouco nunca se chega a realizar, e a cuestión da Lumina Aluminio, que é un proxecto do ano 1973, cando se está construindo, precisamente porque foi un período, como todos vostedes saben, mellor que a min, moi largo, non? Desde o ano 1973, que se toma a decisión, até o ano 1980, en que empeza a fabricar, non?
No 73 se o acordo base entre Endasa, que era unha empresa pública, fundamental o Instituto Nacional de Industria, en realidad a iniciativa é unha iniciativa do Instituto Nacional de Industria, con dúas grandes empresas multinacionais do sector que chegan a ese acordo no 73 de establecer unha planta. Primeiro, o importante era a Lumina ao principio, non? Despois xa tamén outro. Finalmente se inaugura no 80. Bueno, e por que San Cibrao e non, por exemplo, non sei, outro sitio, Vilagarcía? Por que aquí? Por que a Mariña Lucense? No? Bueno, o primeiro que hai que indicar é que isto foi cousa do INI e o Ministerio de Industria subsidiariamente. O INI, o Instituto Nacional de Industria, entre 1941 en que se crea e aproximadamente 1995 en que prácticamente desaparece, teóricamente desaparece xa antes, pero bueno, na práctica continúa con outro nome, manda moito, e é moi importante, e hai moitas iniciativas industriais de calado, de industria pesada, de industrias, empresas grandes, que foron promovidas polo INI. Podes estar máis ou menos de acordo ca intervención pública na economía, pero o INI, na historia deses anos, resulta fundamental. Entón, aí o problema era que en España había varias plantas de aluminio metal, non? 5 ou 6 creo que eran en aquel momento, pero non había ninguna absolutamente de alúmina para surtir a estas plantas de aluminio metal, ¿no? Entonces, había una total, o sea, 100% dependencia exterior. Ollo que como esto casque estamos nas mesmas, volvemos a 1973, que isto é unha cousa, eu creo que a indicar en todo caso. Por lo tanto, o INI considera que hai un problema de independencia, de necesidade de non ser estrictamente dependentes para o suministro en un sector que se está convertindo en aquel momento en tan importante en términos económicos, que non se pode, que por narices hai que producir alúmina en España, e entonces manexan diversas alternativas e diversas posibilidades. E aí resulta importantísimo o feito de que hai na Coruña unha empresa que se chama Aluminios de Galicia, ligada ao grupo do Banco Pastor, e Endasa, que pertenece ao propio Instituto Nacional de Industria, está en Avilés, que queda tamén bastante cerca. Entón, polo tanto, estes serían potenciales, estes facilitan unha cousa, primeiro, facilitan os contactos e os contratos para suministro de bauxita e outros elementos cas grandes multinacionais. Pero, por outra parte, deberon pensar eles, se facemos as cousas ben, en realidade é que temos un mercado garantizado, porque tanto Avilés como Coruña quedannos ben cerquiña de aquí, non? Entón, por lo tanto, a existencia previa de Avilés, da planta de Avilés de Endasa, e a planta de Coruña de Alugasa é como moi importante para determinar que se establece aquí o proxecto que sairá adiante, non? Se ademais nunha segunda fase, nun segundo momento, xa pensan en establecer tamén a fabricación de aluminio metal, pois moito máis, é dicir, a produción da lúmina vai estar xa garantizada, Avilés, Coruña e o propio San Cibrao, non? Xa temos aquí todo. O segundo elemento era a electricidade. A electricidade hai que ver que non é agora igual que nos anos 70. A electricidade non se parece, a situación é completamente distinta. En aquel momento, xa foi antes, por exemplo, Citroën instálanse en Vigo en gran parte pola fiabilidade de suministro eléctrico que existía en Galicia á altura de 1955, ¿no? Que non existía en outros sitios. En 1955 ainda había apagóns en Madrid, había apagóns en moitos sitios, e Citroën a intentan montar en Alsasua, perto de Pamplona, pero finalmente son os franceses os que dicen que se temos un apagón, que pasa? Vamos a Galicia. Entón deciden vir para Galicia. No 73 as cousas non son como no 55, pero tamén a fiabilidade do suministro é importante, non só o precio importante, pero tamén o outro. E en aquel momento estaba
aquelo de Regodela, da central nuclear, e se non era nuclear, estabanse plantexándose a ampliación das Pontes, que até aquel momento era unha productora eléctrica mínima, moi pequena, non? Tiña un grupo, creo, nada máis. Entón, a ampliación importante é precisamente entre 1973 e 1979. Bueno, en todo caso, de unha ou de outra maneira, iba a haber unha electricidade abundante e esperábase relativamente barata. E terceiro, había solo industrial, había unha boa localización para o comercio marítimo, a posibilidade que eso era importante, e despois había tamén outra cosa que consideran a reducida tradición sindical. Isto normalmente un factor de localización industrial. E as industrias se trasladan de un lado para outro e fai así, guste ou non guste, pero pasa, ocurre, ¿no? O mundo é así, e pode gustarnos ou non gustarnos, pero a verdad que é así. Creo. Algún decía, non, no INI, decía que non hai bauxita, home, e tampouco hai en Albacete, ni en Murcia, ni en Avilés, nin en Sabiñánigo, nin en ningún sitio, en España non, bueno, en fin. Entonces, esto tampouco había en outras partes de España. Bueno, entonces, isto xa saben vostedes, simplemente un repaso rápido. Entonces, se establecen dúas compañías, unha que distintas, ¿no? Unha que se vai a dedicar a fabricación de alúmina e outra que se vai a dedicar a fabricación de aluminio metal, ¿no? Entonces, un pouco o INI anda, a través de Endasa, anda un pouco en danza por todas partes, está tamén a Lugasa, hai que ter os de Coruña dentro, non? Porque eles nos van a comprar, hai que ter tamén aos de Avilés, tal, porque tamén nos van a comprar, e bueno, e isto empeza así, e no ano 80, pois empezan a fabricar, non? Empeza a funcionar a cousa. Canto me queda? Non sei se que teño que ir acabando. Non, xa estou acabando, A autoridade está aí. Xa estou acabando. No, bueno, pero o moderador, non? O moderador, sí. Aquí non podes pasar un papeliño, como se pasa moitas veces nas mesas, pasar un papeliño, acaba, con... Bueno, precisamente empezan a funcionar no ano 1980, en un momento en que está en pleno efecto a segunda crise do petróleo, a de 1979. A demanda redúcese moitísimo, por exemplo, na automoción, en outros sectores, redúcese moito, e o prezo se derrumba. E entonces, xa, tierra trágame. Bueno, pasa, temos o prezo, 2.300 ou 900 dólares por tonelada, tal, suspenden pagos. E entón empeza un pouco esa increíble historia de la Cándida Herendi e a súa abuela desalmada, súa abuela quizás fora o INI, ou non sei se sería o INI ou quen sería, Pesiné igual, e finalmente o Instituto Nacional de Industria, que en estes casos era quen se ocupaba daquela, destes desaguisados, pois forma Inespal, forma unha empresa pública que se chamará Inespal, fusionando a Lugasa e Endesa. Entón Pechiney se larga e Inespal forma parte do INI, que logo INI cambia de nome e pasa a ser Teneo nos anos 90, ¿no? E bueno, durante algúns anos o Teneo trata de reestructurar o sector e realiza uns investimentos moi fortes para facer de San Cibrao unha planta moderna e meteu moito diñeiro. Entón, é un período en que algunhas persoas empezan a falar de vender, da privatización, pero é certo que mentras está en Inespal, mentras é Inespal a empresa que pertenece ao sector público, hai uns investimentos moi potentes e hai unha situación pues, bastante optimista, ¿no? Como bastante esperanzadora. De feito, hai varias etapas na historia das privatizacións en España, como todos vostedes saben. Hai unha primeira que vai aproximadamente entre 1985, que empeza moi a modo, dura até 1992, logo hai outra que se ralentiza entre o 92 e o 95, pero son privatizacións bastante pensadas, o sea que un podía estar de acordo ou non con que se privatizara, pero bueno, estaban ben feitos os cálculos, facíase a modo e non era exactamente, non era só para conseguir cash, non para conseguir nin por ideoloxía. Pero a partir de 1995 cambia a presidencia do goberno e
E a partir de aí, entre o 95 e o 97, privatízase moito máis do que se fixera nos 13 anos anteriores. E, ademais, con faldas e a lo loco, como a película que é la de Marilyn Monroe. E unha destas empresas que cae nesa privatización acelerada e pouco pensada, basicamente ideolóxica, bueno, pues estar por posicionarse o ministro Piqué e o presidente Aznar contra o sector público, contra a empresa pública, pois é precisamente Inespal. Entonces, como a partir de aí xa o saben todos vostedes, o INI fora quen até o 95 de ir reconfigurando as plantas de aquí, pero non o conxunto do sector, porque non tivo tempo, porque non pudo, e a privatización chega en todo caso antes de tempo, antes de que este todo organizado, e chégase, ademais, con uns acordos pouco claros, sobre todo sobre a subvención ao precio da electricidade durante un número de anos moi grande, que non acabaría até o ano 2013. Entón, cando acaba ese ano, e isto xa saben todos vostedes moito mellor que a min, empezan os problemas. Bueno, eu quedo aquí. Bueno, pois moitas gracias, Xoán, por este repaso histórico, e vamos agora, sin máis dilación, ca segunda ponencia, que despois de mirar polo retrovisor, vamos mirar para diante, a ver se vamos polo carril lento, polo do medio, polo largo, ou simplemente aparcamos e nos jubilamos todos, non? E para iso temos a ponencia que se titula Presente radiografía económica actual de Viveiro e a Mariña, e a presenta Xavier Martínez Covas, que é doutor en Ciencias Económicas e Empresariais pola Universidade de Vigo, ten un mestrado en Contabilidade e Auditoría de Contas tamén pola Universidade de Vigo, e toda a súa traxectoria como investigador e como académico xirou sempre moito alrededor da investigación nas pequenas, nas medianas empresas e na xeración deso que chamamos valor social. Actualmente profesor titular na Universidade de Vigo, de Economía Financiera, conselleiro en Galaxia, na editorial, membro dos padroados da Fundación Isla Couto e Penzol, foi vicerrector de Relacións Institucionais da Universidade de Vigo, pero non o teñan en conta, porque en xeral ser vicerrector non anuncia nada bo, pero, como ninguén é perfecto, foi director xeral do Real Club Celta de Vigo. É comisionado do Planes Estratégicos na Universidade de Vigo. Eso non nos fai olvidar os deportivistas que foi director xeral do Real Club Celta de Vigo. Pero ainda así, seguro que nos vai iluminar e nos vai a deixar ideas tan interesantes como as que acabamos de escoitar. Así que, cando queiras. Gracias. Universitarios de Tecnología. Sí. Mala combinación. No, estamos, debe estar por aquí un... Pues no se ve el PowerPoint aquí. Ah, sí, mira, tiene que ser este. Vale. Vale, sí que outro programa. Bueno, nada, moi bo día a todas e a todos. En Viveiro hai moito celtismo, por certo, que conste. E en toda a Mariña. Non abramos ese melón. Dito isto, Temos espacios de consenso. eso, é moito máis serio, é máis rigoroso en xeral, non? Sobre todo pensando en
facer afirmacións falar do pasado, sobre todo se se coñece tamén como coñece Xan Carmona o pasado económico industrial galego, non? E é moito máis atrevido falar do presente, pois sempre penso que os que máis saben do presente da economía de Viveiro é a xente de Viveiro. Polo tanto, se veño a falar do presente ten que ser non tanto por saber máis que non é o caso, sino por intentar unha forma de presentar a realidade distinta ou vista desde fora. E xa falar do futuro é tremendamente atrevido. Algo direi, pero sobre todo quedará para a mesa, para os consensos tamén. E bueno, en todo caso sí que hai unha serie de situacións que están pasando que teñen efectos directos e sobre eso plantaremos, non? O que traio como presentación formal, máis que o que vou a contar máis que nada, efectivamente é outra forma de presentar a economía de Viveiro. Todo o que son os datos xerais están en todas partes, o Instituto Galego de Estatística ten unhas fichas sobre todos os concellos da Mariña e sobre toda a Mariña, e algo que máis ou menos é moi coñecido, e se sei daqui moito máis, entón, o que buscamos é ter un punto de vista diferente, non? Vou falar sobre todo de Viveiro, aínda que en xeral o que vamos a plantear sirve prácticamente para toda a comarca, e a análise que fixen é, bueno, onde estamos ahora mismo e onde estamos con ollos de empresa, non? Con ollos xerais, como economía, como en casi todas partes, por certo, as economías empezan a ser de servizos. Hoxe falamos de industria, pero fundamentalmente as economías somos de servizos. Tamén a de Viveiro. Somos economías donde o peso dos servizos e o peso da administración e das persoas que traballamos nelas son abrumadores. Incluso, como anécdota, nunha área como Vigo, que é unha cidade, primeiro porto de pesca de Europa e unha cidade industrial, o 80% das altas na seguridade social de Vigo se corresponden cos servizos e administración, que é unha imaxe que ni siquiera ten o propio Vigo de si mesmo, como curiosidade. Polo tanto, as economías evolucionamos, non? E dentro desto está a pregunta, e como é Viveiro visto como empresas, non? É dicir, sabemos que hai servizos, administración, pero que pasa se nos centramos co ollo de empresa? Entón, con ollos de empresa, e esta é a análise que traemos, vamos a ver 4 datos con ollos estritamente empresariais. Pensemos como empresa, e pensando como empresa, o primeiro que temos que saber é que estrutura temos, non? É dicir, evidentemente, insisto, deixo aparte un mundo enorme de autónomos, un mundo enorme de persoas da administración, vamos a pensar na lógica e na estrutura estritamente productiva. Si vamos ao rexistro mercantil ou as bases de datos que traballan co rexistro e baixamos todas as empresas que aparecen de Viveiro e as depuramos porque están empresas extinguidas, problemas, etc. Empresas que deixan de presentar contas. Si nos quedamos co que sería a economía de Viveiro que presenta contas nun rexistro, nos quedamos esencialmente con as 250 empresas de distintos tamaños, non? Da maior a menor. Esas 250 empresas, esa depuración e ter presentado contas neste ano 23, que son as últimas presentadas, agora no 24, presentado no 22 ou presentado no 21 se hai actividade económica aprobada. É dicir, houve que ir unha por unha depurando onde estábamos para ter esa fotografía. Que facemos ao final con esas 250 empresas? As clasificamos por un código que é a Clasificación Nacional de Actividades Económicas, que é pues unha clasificación de actividades estandarizada, vai cambiar o ano que ven con matices, pero digamos é unha forma que temos estandarizada de analizar estrutura. As empresas poden ter máis dunha clave, é dicir, un pode ter, por exemplo, un código de hostelería e outro de restauración. Tes un hotel con comidas e tes dous, non? Nas empresas industriais pasa o mesmo, podes ter varias actividades. Normalmente quedámonos co principal sempre, que foi o caso de aquí. A donde nos leva todo isto? Para non demorar. Nos leva a que si collemos esa vida empresarial de Viveiro e agrupamos por códigos, o que vemos é, non sei se se verá ben desde atrás, pero que temos esta representación de aquí. E esta representación que nos di que o total do que facturan estas empresas son 313 millóns de euros, esas serían as 250 empresas do que sería o Concello, que dan emprego a 1.746 persoas. Logo matizo todo isto, que ten un resultado antes de impostos de 27.800.000 euros e un resultado neto de impostos de 22 millóns. Esta é a fotografía das últimas contas presentadas por esas 250 empresas de Viveiro. Vale? Que me interesa, que creo, polo menos como ollos de fora, non? Como ollos de fora, que me interesa ver de aquí? Varias cousas. A primeira, a maior parte da actividade, abrumadoramente, é a pesca. Non só a pesca como a actividade pesqueira, logo voume meter máis nela. É todo o que ten que ver coa cadea de valor da pesca. Antes o comentaba xa moi ben,
cando decía, moita da historia económica de Galicia, sobre todo anterior aos anos 60, está construída a través da cadea de valor da pesca. Hai asteleiros porque fabricas barcos, hai conserveiras porque tratas o peixe, ou hai litografía porque fas latas, non? Aquí pásanos igual, detrás do que poño aquí como pesca, logo analizamos un pouco máis, hai máis cousas, pero deses 313 millóns, 182 saen de aí, vale? No emprego, deses 1.700 empregos, 604 saen tamén do mundo da pesca, ten menos peso que na facturación, pero un dato relevante. Alguén podería preguntarme, logo as preguntas quedan para despois do debate, me comentou o moderador, pero a pregunta que me fixen eu, e que anticipo é, home, se temos unhas 5.600 altas na Seguridade Social de residentes en Viveiro, as empresas só ocupan a 1.746 persoas. Eso que significa? Significa dúas cousas, que xente de Viveiro traballa en empresas de algún concello próximo ou de varios, e significa tamén que hai moita administración e autónomos que non están nas empresas. 2/3, prácticamente, casi 2/3 desa poboación con afiliación á Seguridade Social non están nas empresas. No resultado antes de impostos o mesmo, a pesca aporta 23 millóns dos 27.800 e no resultado neto de casi 19 de 22, é dicir, hai un conxunto, unha actividade, unha suma de actividades ao redor do mundo do mar e da pesca, ao redor do porto de Celeiro, incontestable. Ese é o núcleo, aínda agora, aínda que hai máis cousas, hai servicios, pero ese é o núcleo da actividade productiva de Viveiro e en xeral da Mariña, porque os datos de outros concellos, de Burela, inequívocamente, non? Pero incluso de parte de algunhas empresas de Ribadeo, son fundamentalmente mar e pesca. O segundo conxunto, alimentación e bebidas, é xenérico, ten evidentemente todo o que o comercio, todos nos alimentamos, ten ese comercio, hai unha distribuidora de bebidas moi importante que aporta, os datos son públicos, se dou algún nome, a información é pública de todo o que conto, non... Pero 15 deses 23 millóns son dunha distribuidora de bebidas, para que teñamos idea de referencia. O mundo da madeira é relevante tamén, moito menos en todo caso, pero é relevante, ten varias empresas, tanto de comercio como de tratamento, de carpintería, a hostelería e a restauración aportan 13 millóns tamén. A promoción e a construción, fundamentalmente a construción, está recuperando. Esta é unha foto fixa das últimas contas, pero se tuviéramos con máis tempo e falando perspectiva, a construción que se veu abaixo volve a recuperar. Es decir, ahora mismo, incluso logo comentaremos posiblemente moitas limitacións, agora mismo en sectores como a construción poden ser de persoal e de ter capacidade para atender a demanda, non? E logo hai un caso que tamén ten denominación social, que a fabricación de electrodomésticos, que é unha empresa moi significada evidentemente de aquí e que xustifica por que está nesa lista tamén, non? E o resto das empresas suman 58.550.000 empregos de todo. Hai moita diversidade, empresas moi distintas facendo cousas moi diferentes. Esta é unha foto rápida do que sería o viveiro empresarial de hoxe, o presente. Entón, inequívocamente na facturación a pesca, no emprego máis repartido, pero sigue sendo a pesca, e desde logo nos resultados económicos declarados, arrasadoramente o mundo do mar, non? Incluso como curiosidade, o conxunto do sector da madeira, pues, é só un ano tamén, quero dicir, hai que relativizar as cousas. É só un ano, entón, a madeira aparece con perdas. No caso da pesca, por exemplo, hai unha empresa que declarou 9 millóns de euros de beneficio, 9, unha única empresa pesqueira, por unha serie de circunstancias que non importan. Entón, bueno, pues, hai que relativizar estas cousas, non? Tamén en promoción e construción, curiosamente, a suma dos promotores declara perdas no último ano, mentras que a construción declara beneficios. En valores porcentuais, para que non nos pase o tempo, pues, o mesmo que acabamos de contar, visto en porcentaxes, non? É dicir, do total dos ingresos da facturación, a pesca o 58%, o 35% do emprego e o 83% dos resultados antes de impostos. O resto dos sectores, un 8%, un 4% aproximadamente os demais, un 19% todo que non entrou nestes conxuntos, non? É evidente que o que sigue liderando a vida empresarial a través do Porto de Celeiro, e de toda a actividade, unas 40 empresas estritamente de pesca e logo moito sector que traballa para elas, non? No ámbito da empresa,
cando analizamos as actividades, o que buscamos para entendelas é facer cadeas de valor, un pouco o que contaba Xan antes, non? Facer cadeas de valor. Entón, aquí resumimos, aquí se pode ver, pasa que o cambio de programa do que viña este ordenador non permite ver exactamente ben como está, pero a idea é a seguinte. Aquí resumimos o que sería o corazón da cadea de valor da pesca. Que temos en procedencia? Todo o que ten que ver co sector naval, asteleiros, reparacións navais. A suministración, suministro é de todo que levamos aos barcos. A veces están cruzadas, por exemplo, por decir algo, o sector de digamos, de gasóleos, gasolineras, combustibles, factura 8 millóns de euros con 3 sociedades en Viveiro. Pero unha parte dese combustible, directo ou indirectamente, acaba ou en camións que transportan peixe, ou pode dar servizo a barcos, de acordo? É dicir, a cadea de valor da pesca está presente en todo, non só no que vemos. Pero o máis relevante é o sector naval, a suministración, a propia actividade pesqueira, que son 40 sociedades mercantís, as que hai aquí, e logo as derivadas, parte vai a comercio, parte vai a conserva, eso iría, incluso xa aparecen en amarelo cousas que deixamos fora desta análise. Eso vai ao transporte, vai a oreca, vai a restauración, parte, evidentemente, Viveiro ten un patrimonio material e inmaterial importante, non? É evidente, ten unha historia moi relevante como vila, pero tamén é certo que parte do atractivo da Mariña, efectos de restauración e de turismo, tamén ten que ver precisamente con ese peixe e ese marisco, é dicir, todo está integrado, non? Entón, eso nos levaría a factores que están aí en amarelo porque quedan fora da cadea. Collemos como cadea de valor básica o que ten que ver ca suministración e o naval para os barcos, a conserva e a comercialización posterior de peixe. E iso que parece entón neste novo cadro. Isto é coller os famosos 182 millóns de euros e as 600 persoas en alta e ver como se reparten. A pesca como tal volve a ser o corazón do negocio. 71 millóns de facturación, 452 persoas empregadas, 21 millóns de resultados antes de impostos, non? O seguinte que chamase aquí, digamos, por que o nome da clasificación nacional, intermediarios de comercio e alimentación, é literalmente a Sociedade do Porto de Celeiro e dúas pequenas sociedades, pero fundamentalmente son os números do Porto de Celeiro. Por iso, move tantos ingresos, 53 millóns, pero só ten un resultado de 40.000 euros, porque realmente o seu papel non é propiamente un negocio, non? É dicir, realmente é unha lógica de intermediación. As comercializadoras de peixe e marisco moven 41 millóns de facturación e 87 empregos, a conserva 10 millóns, algo máis de 10 millóns, os efectos navais 4 millóns e medio, as reparacións navais 1.400.000, vale? E en porcentaxes, pois, o previsible. No caso da pesca é o 39% dos ingresos e o 75% do emprego, dentro do que toda a cadea de valor, e o 94% do resultado antes de impostos. E despois, pois veñen os demais, non? Entón, isto contado de forma rápida é unha forma diferente, por lo menos intenta ser unha forma diferente de analizar o mundo empresarial de Viveiro. Se me fora o conxunto da Mariña, que non nos vamos a estender, veríamos máis ou menos resultados moi parecidos. No conxunto, se collo a Mariña, as tres, a Mariña do Occidental Oriental, se collemos as tres, a pesca ten moito protagonismo evidentemente en Burela e en xeral na costa, pero no conxunto da Mariña perde algo de peso respecto que temos aquí, non? Gaña máis peso a Madeira, porque hai concellos moito máis interiores, evidentemente, que costeiros, entón gaña peso a Madeira, é unha actividade relevante, e logo hai pois, unha certa dispersión económica e industrial de todo tipo, non? Bueno, habería máis datos, logo se hai tempos se comentan, se non, para non estenderme pararía cos datos aquí, tal vez solo por comentar algo máis así, pero moi breve, e isto sí que está sacado xa do IGE, non da análise das empresas, por contrastar a estrutura sectorial do emprego. Isto eran datos de agosto, que un mes bo, evidentemente, de contratación. Casi o 70% do emprego de Viveiro son servizos. Isto é oficial, son datos do Instituto Galego de Estatística, a industria o 14, a agricultura e pesca un 9,4, pero bueno, en industria aí temos en boa medida moita actividade vinculada a súa vez á propia pesca, non? Pero o 70% somos servizos.
Se o que analizamos é o paro do mesmo mes de agosto en Viveiro, curiosamente, o 76, non o 70, o 76,5% da xente que busca emprego, que está en paro, quere traballar nos servizos. Isto é unha radiografía en Galicia, en España, en xeral, a xente quere ir aos servizos, simplificando. A xente, se pode escoller, vai menos ao mar, incluso vai menos ás fábricas, e a tendencia, isto con matices, pues depende, logo hai moita letra pequena, pero a tendencia é a demandar servizos. No paro registrado dos 795 persoas, 501 eran mulleres e 293 son homes. Foi unha descompensación de emprego importante, a pesar, como me chamou a atención e o buscamos, a pesar, unha lástima, de que cambiamos de programa para poñer este ordenador e non se ve, pero vou contar o que non se ve. Chamoume a atención e quixen contrastar a evolución temporal do emprego dos últimos 10 anos. Entón, o emprego en xeral mellora desde a crise pasada, foi mellorando todos os anos, chegou a pandemia e baixamos, volvemos a subir, e este último ano, entre o 23 e o 24, estaríamos perdendo 50 empregos a mes de outubro. Estamos aí co ano pasado, vale? O que me chamou a atención, pero non se ve aquí, pero conto, é que o que si pasou neses 10 anos é que o que aumenta sustantivamente é o emprego feminino. É dicir, en Viveiro, o emprego nos homes mellora en homes e en mulleres, evidentemente, pero mellora moito máis en mulleres que homes, aumenta clarísimamente. E tamén, como curiosidade, comparei o emprego, digamos, o emprego de persoas nacidas en España ou estranxeiras, non? E tamén, sobre todo, pola pesca, evidentemente, esa saída do mar que comentábamos e de paso os servizos, podemos ver en 10 anos como aumenta como hasta aproximadamente un 10% a poboación activa, a xente ocupada con altas, que naceu fora de España. Estaremos nunhas 570 persoas sobre 5.000 e pico. E eran 300 e pico 10 anos antes, é dicir, que pouco a pouco, como en todas partes, por certo, pues ese mundo está aí, non? Bueno, isto é unha foto rápida de onde estamos. O futuro podemos deixalo para despois, sobre todo, e poder intervir todos, non? Pero tres fotos, é dicir, que vai pasar con todo isto? Algúns temas sensibles van a sair despois seguro, pero tres factores que sí son importantes, por lo menos tres. O primeiro, sempre houve un cambio tecnolóxico, de feito, xa non comentou antes e vimos varias etapas, pero é certo que, co mundo da digitalización, vivimos un cambio tecnolóxico que non é un cambio tecnolóxico máis, este é moito maior que os demais. Os que xa temos unha idade, cando estudiabas como marcabas o paso da idade media a idade moderna, por exemplo, en España se decía que era co descubrimento da América de Colón, non? 1492. Noutros países é que a caída de Constantinopla, 1453, pero que realmente nos saca da idade media e nos mete na idade moderna é a aparición da imprenta. A imprenta de Gutenberg nos saca da idade media. Por qué? Porque cambia a forma de transmitir o coñecemento. Nos pasamos de ter amanuenses nos mosteiros aquí arriba, non? Facendo un libro, copiando un libro a man durante tempo para ter outro libro, e entón teñas outro libro e podías levar outro mosteiro a outro sitio, e pasamos deso a que hai alguén que é capaz de coller, por exemplo, a Biblia de Lutero e facer miles de copias. Entón, o que realmente nos cambia de etapa da historia, non un tema puntual, sino un tema realmente relevante, é que cambia a forma de transmitir o coñecemento. E o que estamos vivindo, pero como estamos vivindo ni sempre somos conscientes, é que a digitalización, o mundo de internet, volve a ser algo tan grande como a imprenta de Gutenberg. Porque ahora, en vez de levar un libro en man a outro sitio, aínda que teñas moitos, ahora o que faz é sacar un móvil, un ordenador, facer así, mandarlle un libro a ese fillo que tes en Estados Unidos, ou donde sexa, porque está no e che está mandando outra cousa e ademais espera que che di non sei que e te aparece en pantalla, non? E a xente que ten conciencia que foi a migración e a América sabe que isto é un contraste moi forte con non hai tanto tempo, non? Entón, estamos vivindo un alcance de cambio tecnolóxico tan grande como un cambio de era da historia. E iso, por que me interesa sobre todo? Porque afecta a todos e cada un dos modelos de negocio. Non hai unha actividade empresarial que non cambie radicalmente. Nalgúnas o contraste enorme, por exemplo, Antón, que é un home que coñece moi ben os medios de comunicación, un xornal foi algo máis ou menos similar, con matices, cambiando cosas durante máis de 100 anos, pero que ahora mesmo un xornal
Coa digitalización é un sector que cambiou radicalmente. Pero cambia como fabricas coches, cambia como pescas. Incluso a propia actividade de ir pescar sabemos, toda a pesca de altura cambiou radicalmente. Como construes os barcos, os coches, cambia todo. Entón, toda esta actividade que estábamos contando non pode pasar como se non fora con nós. É dicir, todas as actividades económicas cambian radicalmente con eso e dependendo das súas eleccións, acertarán ou non co que veña. Ese é o primeiro gran cambio. O segundo gran cambio é esta suma, ainda que quede por aí alguén que non o crea, incluso teña un certo éxito social, o cambio climático está aí, unha cuestión de ciencia, eso nos leva a un certo consenso, bueno, nin tan consenso, polo que parece, digamos que hai moita xente que, digamos, avanzamos a pensar que hai que descarbonizar, que temos que facer unha serie de cosas, Europa en concreto, cos acordos, bueno, primeiro uns acordos de París internacionais e logo uns acordos europeos para a descarbonización, e iso significa que en teoría, polo menos, estamos apostando porque temos que transformar outra vez todas as empresas, toda a nosa forma de producir para descarbonizar. E isto afecta algo moi sensible aquí que é a enerxía. E queda aí o debate. E ese cambio é moi forte e está aí. Temas derivadas, por exemplo, unha das que ten esa, aínda que se negue ese cambio climático, é que estes veráns de calor da Península Ibérica, seguro que xa se percibiu aquí, están empezando a trasladar masivamente a xente de toda a península, pasa en España e pasa en Portugal tamén, ao noroeste. A compra masiva de vivendas na Mariña, no occidente de Asturias, no Alto Miño portugués, na costa, é dicir, nas rías, é dicir, non é por casualidade, van 2 ou 3 veráns que a xente non aguanta. Entón, aquí é evidente, pero é unha oportunidade, é dicir, é un cambio de situación, non é único, o cambio do clima abre posibilidades e transforma a actividade agraria e gandeira, o deixo aí tamén, pero non é algo que non vai a ser relevante, xa é relevante. E un dos maiores efectos é a chegada masiva de xente en xeral, caro noroeste, porque veñen buscando as zonas máis frescas. Sorprendeu-me encontrar, por certo, nun concello da Limia, falando con alcaldes da Raya, que viña unha familia de Granada escapando do calor e compraran a Limia unha casa. Dicen, creo que se equivocaron de concello, pero creo que era máis ao norte, non? A lo mellor descubren que pode facer máis calor en Galicia que en Granada, pero bueno, é un caso real, falando con, non importa o concello agora, traballando cos concellos do interior do Ourense este ano, non? Bueno, son cousas que pasan, pero está aí, é dicir, é un feito real, non? E o terceiro gran cambio non é ni a digitalización e a tecnoloxía, ni o que ten que ver en xeral con estes pactos para a descarbonización, o cambio e tal. A terceira gran tendencia é a xeopolítica. Primeiro veo a pandemia. A volta da pandemia o que vimos, sobre todo, insisto, estou falando con ollos de empresa, non? Saltaron as cadeas de suministración, colapsos no tráfico internacional, problemas de proveedores e tal. Empeza a guerra de Ucraína e o seguinte que salta é se dispara o coste de enerxía, rompemos o modelo, nos menos, pero Alemanha reventou o modelo de suministración básica de enerxía e industria, é dicir, de repente o do gas ruso salta polos aires, cambia todo o mapa e todo isto e as recentes eleccións norteamericanas serían un paso máis, xunto co Brexit, todo isto que abre un debate de bastante alcance, tal vez o informe de Mario Draghi para Europa é o máis relevante, pero, digamos, hai moitos documentos nesta dirección. Europa, ou a Unión Europea, por falar con máis propiedade, si quere facer algo, se pensamos facer algo para xa, e sobre todo para os nosos fillos ou fillas así para xa, Europa se ten que plantear si quere ter soberanía. E a soberanía significa non unha cousa, significa varias. É dicir, ti és capaz de producir o que necesitas, ti te podes defender solo. É dicir, tes os medios para defenderte, falo de defensa, é dicir, tes os medios para producir, tes a capacidade tecnolóxica para producir as túas necesidades, dependes de terceiros. No mundo todos dependemos de todos, é dicir, isto xa pasou tamén outras veces na historia, a historia é fundamental, Eu non son historiador, pero teño moi claro tamén. Entón, en Europa hai un debate serio, ou polo menos a un certo nivel,
con moitos problemas de xeopolítica que non ten sentido que me meto neles, son da vista de todos, e Europa polo menos se pregunta, afecta a todo, afecta a pesca, só eso nos daría para toda a mañá, pero Europa ten un problema de soberanía alimentaria e ten un problema de proteína mariña. O 40% polo menos do que traemos a Galicia ven a través de barcos de sociedades mixtas. E falo do que teremos nós, non do que ven importado de terceiros de Asia. Vale? Entón, hai preguntas, e preguntas, e nese contexto tamén se abren moitas oportunidades, porque aparentemente en Europa o de volver a producir, ter capacidade productiva europea importante, pode ser importante, por exemplo, que Europa sexa capaz de producir aluminio, por decir algo, porque se realmente entramos nun contexto de proteccionismo, se outros penalizan o produto europeo, evidentemente, hai que supoñer que Europa fará algo con iso. É todo malo, sí, pero tampouco te vas a deixar golpear así porque sí, non? Entón, estas cosas xa pasaron outras veces na historia e a lo mellor resulta que ter capacidades productivas dentro de Europa para alimentar ou para producir bens básicos volve a ser importante e tal vez non o era. Entón, bueno, estas tres, por respetar os tempos, estas tres serían as tres grandes tendencias que posiblemente van a marcar moito do que veña agora. Vale, moitas gracias. Bueno, moitas gracias. Supoño que hai moitas preguntas, pero mentras interiorizamos todas estas cifras e todos estes datos, creo que temos tempo para tomar un café, me dicen aquí, hasta as 12:30 ou así. E ás 12:30 retomamos xa cas preguntas e co diálogo. Gracias. Retomamos de novo a sesión, por favor, ide tomando asiento. Bueno, pois, despois da pausa reparadora do café, vamos a abrir a mesa redonda e, se vos parece, vamos a abrir a mesa as preguntas que se queran plantexar ou
as persoas que están aquí, pois, sintarse libres de pedir a palabra, e eu que sou unha persona de moito orden, a irei dando ordenadamente, e vamos a ver se os meus compañeros seguro que poden contestar, eu xa non lle garantizo poder contestar. Entón, se hai algunha intervención, alguén que queira participar, ali temos unha primeira. Hola, escoitase, sí. Bos días. A min gustaríame plantexar algo aquí, habendo este debate, sobre a situación central en Viveiro, perfectamente. Fai anos que descubrimos que o mar Cantábrico pasaba por Villalba, Abadín, Mondoñedo e varios sitios máis, non? Entonces, o corredor do Cantábrico, que era como estaba perfilado, pasa menos por Viveiro e menos por San Cibrao, o mar Cantábrico non existe. Entonces, a pregunta é, que influencia pode haber sobre as empresas que hai agora mismo dentro da Mariña ou non haber un medio de transporte, unhas infraestructuras acordes co que necesita a Mariña? Esa é unha pregunta que me gustaría que se contestaran, sobre todo a parte económica que repercute sobre este tema, ¿no? Gracias. Sí, bueno, evidentemente ten razón, é dicir, as infraestructuras son un factor de competitividade, se se teñen axudan e se non prexudica, estamos totalmente de acordo. É curioso, pasa en algún sitio máis, polo menos no caso galego, porque, igual que pasa aquí claramente, digamos, de Ferrol a Viveiro, pasalle, por exemplo, a Guarda. A Guarda podría ser un porto como Burela ou Ribeira, e un dos factores, probablemente, aparte da proximidade a Vigo que lle prexudicou, é que sigue sin comunicación, sigue sin autovía, cando por poboación lle correspondería e a tiña previsto hai 15 anos. É dicir, hai máis casos, por desgracia, o que quero dicir. Posiblemente, para min, o que penso como empresas, o que máis dano fai na ausencia de infraestructuras é todo o que ten que ver, en cambio, con parques empresariais e con condicións, digamos, con ter un chan para ter as empresas cumplindo todos os estándares que hoxe se piden de todo tipo a un prezo competitivo. Incluso me preocupa máis esa que a propia autovía. Na medida na que se teña, porque eso afecta directamente a conta das empresas. É un problema non ter autovía, pero é verdade, e chegado o caso, chegas á rede de comunicacións. Pero se tuvera que escoller unha primeiro, a primeira que escollería é ter un chan industrial, o sea, cumplindo, porque os estándares que están nas empresas, sabe, hoxe cumplir estándar, isto non é como antes, que estiro a nave e fago tal, isto é algo máis, o sea, facer as cousas en serio é algo de outra maneira. Para min, e non só falo de aquí, falo de todo o mapa, habería que replantearse os parques empresariais en serio a costes competitivos, porque, e me permito, sin quitarlle importancia da autovía, que é un factor evidente, e así me permito introducir outro tema, por si logo sale que é importante, porque cando pensamos no futuro, e antes falei sobre todo sobre o que somos no presente de Viveiro, pero o que estamos vendo nun momento de grandes cambios é que non é só o que é, sino o que pode extraer. E un dos maiores problemas que ten a economía galega, non este ano nin o pasado, sino polo menos nos últimos 15 ou 20, mínimo, é a incapacidade para traer investimento exterior a Galicia, que é escandalosa. E non ten que ver co tema puntual dos eólicos ou uns xuíces. Estou falando de 15 ou 20 anos e de que, por decir algo, se somos algo así como actualmente o 5% de España en xeral en poboación ou en actividade económica, algo menos, por aí, 5 e pico, o noso investimento no resto do mundo está na banda do 5%, e en cambio o investimento do resto do mundo en Galicia está por debaixo do 1%, e falo de 15 ou 20 anos. Entón, nunha economía aberta, se ti investes fora e os demais non invisten en ti, algo debe fallar. E nun momento como este, basta con ver a prensa, é dicir, centros de datos, fábricas chinas en Europa, enerxía, non falo dun sector, falamos de miles de millóns e ademais con moito diñeiro público. Por que aquí non? Eu deixo aí. Non, moi breve. Simplemente que efectivamente pode ser discutible, como di Xavier, o tema de si solo industrial ou carretera, ou estradas, non? Pero en todo caso, con un mínimo nos dous casos,
porque, claro, a situación actual é absolutamente insostible, o sea, podes discutir si autovía ou non autovía, pero polo menos unha redia, que era aquel tipo de estradas que se platexaban nos anos 60-70, e que isto non é nin redia, non? Entón, si cadra cabe compensar, non? Ambas os comunicantes unha cousa e outra, pero un mínimo si é necesario, non? E eu non me explico aquí como non arde Troia, porque... Sí, é así. É incontestable, é dicir, ademais é un factor limitante. Bueno, eu, primeiro, a mostrar o meu asombro, que dices, que levamos 15 anos sin atraer... Polo menos. Sí, sí, 15, pero son datos oficiais, que decir, podo buscar... Hai unha dirección xeral de... Pero eu vexo a TVG e escoito o presidente Rueda, somos líderes, non? Fíxate, pois incluso... Queres dicir que nos están mentindo? Non. No, quero decir, pois fíxate, dous temas que me chamaron a atención nese sentido. Me acabas de arruinar o día, joder. Non creo. Eu pensaba, vivo nun país líder en atracción de investimento exterior e agora resulta que non. E non só, non chegamos... E con Feijóo tampouco. Non só non chegamos a 1%, sino que ademais os que se teñen producido, e falo de datos oficiais do Estado, pero se logo entras a ver cales foron, a maior parte, casi todo o que se ten producido non é que veña alguén a investir e facer algo novo, sino que compra algo que había. Por exemplo, se ven unha multinacional china e compra algo, por falar da conserveira, eso conta, pero algo xa está aí. E un exemplo de éxito, porque ampliou instalacións e está facendo cousas. Pero esas son as poucas, pero eu insisto, é dicir, alguén me pode decir na Mariña de algún gran investimento nos últimos 15, non só, digo a Mariña por non sair de aquí. Non. Bueno, eu simplemente por engadir unha nota, no tema das infraestructuras, aparte do impacto económico, o diseño do mapa de infraestructuras e o mapa territorial ten tamén un elemento simbólico moi importante. E a percepción que temos os que estamos deste lado da Transcantábrica é que nos deixaron esquinados. É dicir, non é só o impacto económico, o impacto físico, o impacto económico na logística e nos costes. Esta sensación de que, bueno, quedache fora. Esta sensación que é difícil de explicar, pero que todos os que somos deste lado temos, que aquí no diseño no que se fixo, aquí se fai unha curva, e nós como en Juego de Tronos, nós quedamos do lado malo do muro. Estamos entre os salvaxes, a civilización quedou do outro lado. E eu penso que iso foi un efecto que cada ano que pasa se vai agrandando. E esta sensación de que xa éramos unha esquina e agora estamos esquinados. E iso, claro, ten un efecto enorme, non só en termos económicos, sino en termos simbólicos e en términos políticos, que esta sensación de que, bueno, pues, efectivamente, a parte que é interesante é a outra, entón eu, se son un inversor estranxeiro e vexo o mapa de infraestructuras, identifico claramente que zona está sendo primada e ten todas as oportunidades e que zona non me interesa porque instalarme ali me supón un esforzo 2 ou 3 veces o que me supón instalarme do outro lado. E iso, cada ano que pasa, se vai aumentando. Por que? Porque, efectivamente, ni siquiera solucións mínimas se están plantexando. Levamos nesta situación, efectivamente, comentábamos antes no café, non? Aquí a aventura non é ir a Oviedo. Oviedo está chupado, a aventura é ir a Barreiros. Esa é a auténtica aventura, non? Que podemos convertirlo nun parque temático. Veña a Mariña e disfrute dunha aventura para chegar ao Concello do Lao. Unha anécdota de hoxe, Xavier e máis eu viñemos no seu coche e de camiño collimos a estrada que hai, non? E viñamos, e cando chegamos aquí viñamos dicindo, debimos equivocarnos de estrada porque non pode ser tan mala a estrada. Todo mundo parece que non nos equivocamos. Era o camiño correcto, pero efectivamente... No, viñestes pola boa. Sí, sí. As hai peores para vir, Claro. Esa é a boa. Esa é a nosa autovía. Fixadevos como se ve desde fora que o que son as situacións relativas que un exministro de Transportes chamado José Borrell chegou a decir públicamente hai anos que se cuestionaba a construción dunha autovía entre Galicia e Asturias por motivos medioambientais. Si tería sentido facer a autovía do Cantábrico. Xa non falo da que correspondería no Cantábrico, falo da que se fixo. É dicir, se alguén lle planteara a él, non sei, suprimir a autovía Zaragoza-Barcelona porque molesta ali e tal, pues,
seguro que se sorprendería, non? Pero non lle sorprendeu facer esa declaración sendo ministro de Transporte. Moi ben. Máis preguntas, máis intervencións. Ali atrás. Hola, bo día. Creo que ten bastante relación co que estábamos comentando, o que estaban comentando agora, non? O tema a Mariña, que calquera dos que nacimos aquí ou miran un pouquiño, coñecen a comarca como tal, como a Mariña en sí, de máis menos dende Ribadeo ata o Vicedo e a Badín, incluindo Terrachá e me parece que a Pontenova tamén, non? Sin embargo, fai moitos anos que, aparte de non facernos autovía, tamén se divideu en tres. E legalmente sigue aparecendo como tal. Entón, informes como Informe Ardán, que son bastante relevantes, son publicados por Zona Franca Vigo, ou a CEL, que fai pouco tamén publicou un informe similar, pois o Ardán, por exemplo, ten un capítulo que fala dos territorios, a economía e todo eso, e divide. E, bueno, eu como me aburro moito, e tamén con así algún compañeiro tal que miramos estas cousas, tabulamos os datos deso e modificamos unificando os datos a nivel empresas, población e tal, non? Entón, de pasar a estar nos postos 21, 22 e 31 as tres mariñas, observábamos que no peor dos casos a Mariña estaba no posto número 13 e no mellor dos casos estaba no posto número 9, me parece, creo recordar. Entón, que vos parece eso? Si sería positivo ou non facer algún tipo de forza social, política ou a necesaria para que as comarcas foran unificadas visiblemente, porque eu entendo que, por exemplo, ese Informe Ardán, calquer fondo de inversión, se quer invertir aquí en calquer comarca galega, pois tamén pillará eses datos como referencia, porque hoxe de andar facendo kilómetros por aí ao tonto casi naide o ve, non? Entón, bueno, ese é o que me rompa a min un pouquiño, a parte da autovía, que coincido co anterior persoa que preguntaba, pois tamén me gustaría mirar o tema este das comarcas, se o vedes que pode ter un interés que pode ser favorable para todos ou meramente é unha, como se diría malmente falando, unha palla mental miña. Moitas grazas. Non o seu, unha palla mental non. Ahora, eu creo que os empresarios, sobre todo se veñen de fora, a hora de establecerse, miran ben as cousas, non só miran o Informe Ardán. Polo tanto, eu creo que algunha influencia podería ter, pero non creo que se cambiasen as cousas sustancialmente por cambiar os criterios de comarcalización ou algo así. O sea, a xente antes de apostar, antes de xogar o diñeiro, mira ben onde non mira por Ardán. Ardán pode ser unha primeira, non? Con todos os respetos para Ardán, que creo que é unha base de datos fantástica, pero mira algo máis e estará os bancos e as sociedades de capital risco e quen sexa e todos miran outras cousas. Eu creo que eso sí, pero da inversión de fora, sino a posición que poidan ter os representantes políticos locais de ter esa unificación como comarca, de defender a comarca, non de ter os localismos de defender Ribadeo, defender Viveiro, defender a Mariña é unha, debería ser unha, é o meu punto de vista, nada máis. Gracias. Desde o punto de vista político distinto, claro, desde un punto de vista, entonces, aí sí, aí a resposta sería sí, probablemente, non? Sí, no, político pode responder mellor Antón, pero desde logo, a ver, como factor de localización empresarial, cando, digo, por exemplo, porque igual que antes comentaba este problema que temos, que non é só na Mariña, é dicir, ainda que pareza que non hai, non. Cando traballas con empresarios que toman decisións de onde realizan o investimento, os factores, depende do tipo de empresa, e tampouco isto para poñernos ahora estendernos, pero por resumir, sobre todo, necesitas recursos e custes, é dicir, se eu teño unha actividade económica, necesito saber se teño todo o que necesito para desenvolvela e logo teño que ver que me custa todo iso. E fundamentalmente xogo con recursos e con custes. Así resumindo. Entón, se alguén vai a tomar a decisión de vir, o que pensa nisto, é dicir, e aquí o que si vexo é un potencial moi claro, creo que este outro factor a ter en conta. Nos cambios que estábamos contando antes, eu creo que agora mesmo no conxunto da Mariña danse condicións moi valiosas para unha relocalización empresarial e industrial, porque hai auga, hai aire, potencialmente hai enerxía, digamos, as condicións de varios factores son favorables, aínda que non axude a localización. A cuestión é se a Mariña vai ter a capacidade para que todo iso
xoga en favor propio ou non. Por poñer un exemplo inverso. En Madrid, toda a Sierra de Madrid é Red Natura, un 30% da comunidade autónoma. E ningún partido político, desde Vox hasta Podemos, se plantea montar eólicos en Red Natura. Pero aquí, empresas madrileñas se plantean eso e casi parece que topos o progreso porque non o fagan. Para lo mellor, que poden acabar patando que esa enerxía que te van a montar aquí acabe dando servizo ali. Bueno, debíamos reflexionar. Non para opoñernos, que personalmente son un gran favorable non só de eólicos, sino en xeral da actividade empresarial, non? O que temos é que aproveitar os nosos recursos e se vamos a ter costes e externalidades para que eso sexa en beneficio do propio territorio. Se te vas a asumir, e ahora se está falando, e isto é un tema sensible aquí tamén, estamos falando de eólica offshore. Bueno, pode ter sentido aí en Europa. Bueno, sí, pero con que custes? Porque aquí hai unha actividade que en outros sitios non hai do mar, e en segundo lugar, para beneficiar exactamente a quen? Porque se ao final me dis que sirve para que Alcoa se convirta na referencia europea do aluminio, dá para pensalo. Pero se vai ser para dar servizo aos centros de datos de Aragón, que se van a montar por varios miles de millóns, varios centros de datos ali, pois oye, que monten ali, non? É unha opinión así, só unha opinión. Bueno, simplemente por engadir unha reflexión máis política do que máis me dedico eu, non? É dicir, unha cosa é o localismo este folclórico, non? Que hasta pode ser simpático. Sempre recordo cando era pequeno que andabas por Xove por Ribeiro e lle decían a meu pai: Eduardo, vírote en Ribadeo. E ele sempre contestaba: a quen? A min non, en Ribadeo non. Como se fora unha... Entón, unha cousa esa, e outra cousa é a traducción desa rivalidade, dese localismo, dese folclorismo, non? A decisións e a decisións estratégicas e cultura política. Entón, é unha das cousas que xa fai tempo que teño clara, dende que veño a Mariña, dende que son a Mariña, e as exposicións desta mañá me reforzaron. É dicir, esta comarca depende de si mesma, non a vai vir salvar ninguén. Non estamos na xenda das prioridades de ninguén. É así. O goberno da Xunta non sabemos que prioridades ten, máis alá de decirnos que a culpa é de Pedro Sánchez. E para o goberno central tampouco somos unha prioridade. Galicia non é unha prioridade e a Mariña ainda menos. E esta semana temos un exemplo moi claro. Esta semana o Consello de Ministros aprobou unha cosa que se chama a estrategia do Estado emprendedor. Que cada vez que lle poñen a palabra emprendedor a algo me boto a temblar, sinceramente, non? Que é, bueno, un gran despliegue para impedir que pase o que seguro que lle vai sonar. Ven unha empresa de fora, recibe un montón de cartos e cando deixa de ganar cartos, se vai. Seguramente lle sona. Entón, presenta unha estrategia como esa, non? E a partir de agora van ter, si se van ter que devolver os cartos e presentan toda unha serie de medidas do que terían que facer en función dos cartos que teñan recibidos e das axudas que teñan recibidos. Xusto esta semana resulta que a vicepresidenta de Transición, coño, non ten un minuto para quedar ca Comisión de Alcoa. Moito Estado emprendedor, moitos somos en The Economist somos la primera economía, la mejor economía de la OCDE, ¿no? The Economist, pero non hai un minuto para quedar, cos da Mariña. Entón, eu xa fai moito tempo que teño claro que ou cooperamos entre nós, ou creamos masa crítica, como comarca, pero como conxunto, con todo o tamaño, os máximos posibles, con unha estrategia conxunta en termos políticos, en términos económicos, en términos de representación social, ou non nos vai vir salvar ninguén. Entón, efectivamente, a cuestión estadística, pero para min, neste momento, unha das prioridades que debería ter calquera persona que teña algún interés por esta comarca ten que ser o estimular que efectivamente se desenvolva unha visión comarcal, unha visión como comarca. Porque, se decía antes Xavier, que Europa ten que decidir, pois nós tamén. Porque salvar non nos vai vir a salvar ninguén. Nin de Madrid, nin de Santiago. E entón, somos nós capaces de xerar as nosas propias estrategias, de crear masa crítica, de ofertar
de que sexa unha oferta atractiva en termos políticos, en términos de cooperación, de saber que vas a unha zona onde todo van a ser facilidades e axudas e non vas a, ou desenvolvemos eso, ou realmente, bueno, pues a próxima década non vai ser significativamente millor que a década anterior. Máis cuestións? Espera, non, xa que te... A ver, Un momento só. mira, Vas despois. sí, mira, eu quería plantexar aquí unha... Penso que temos unha posibilidade dentro deste mar de penumbra que temos, non? Temos unha oportunidade que temos... Optimismo no que nos movemos. Temos un puerto do Estado que está traballando en exclusiva para a Alcoa e temos, estou totalmente de acordo co que comentabas do tema do solo industrial, que é prioritario para esta zona, e temos unha gran bolsa de solo industrial en todo o complejo da Alcoa. Que visión te podes ter ti de evolución desta comarca a raíz de que ese puerto pudera ter outros usos? Home, por suposto, habría que estudalo. Habría que estudalo. O tema é que usos un porto atractivo, que conste que isto dos portos en Galicia daría para outro debate, non? Sobre todo dos portos máis exteriores, pero sería unha opción. Agora, tamén é certo... A ver, eu creo que aínda non está perdido o partido de Alcoa. O sea, eu creo que aí hai partido por xogar, non? Se hai vontade política. Se hai vontade política, sí, porque hai... Bueno, é un tema sensible. Sí, é unha cuestión de... Non é unha cuestión ni de eficiencia, ni de beneficio, é unha cuestión de vontade política. Hai factores a favor e en contra, e temos un problema que o custe de enerxía, que é un certo, e, bueno, e que en Europa, dependendo do país, toma solucións distintas e unhas son máis caras que outras. Isto está aí, é un problema, pero, bueno, tamén o decíamos, pode haber factores a negociar con eso e hai outros factores distintos, porque o momento en que Alcoa pode asegurar un nivel de produción de aluminio básico e de derivados en Europa. E na propia Galicia temos grandes empresas que logo transforman e utilizan aluminio. Hai un polo enorme, non? Padrón Valga, con máis de 1.000 millóns de euros de facturación entre 3 empresas, non? Entre Eslavesa, Estrugasa e Cortizo. Bueno, é dicir, hai partido, non? Pero efectivamente só non quita que unha vez que tes unha granera industrial non podas... De feito, así, a economía acumulativa, xa que tes un porto e tes, digamos, unha capacidade de expansión en solo industrial, a podas desarrollar. Para que? Para todo, unha vez que o consigues. Eu puxen un exemplo, non teño nada contra Aragón, creo que hai que felicitalos polo ben que están conseguindo, pois cousas como que incluso a planta de Stellantis de baterías eléctricas, en vez de ir a maior fábrica do grupo do mundo que é de Vigo, se leve a Zaragoza. Se fora a Xunta, me preocuparía que estamos facendo para que tendo a maior planta dun grupo de 90 plantas no mundo non se eleve a de baterías eléctricas cando a meste só o Porto Seco de Salvaterra. É unha reflexión, non? Algo debe estar fallando e os costes laborais non son maiores en Vigo que en Zaragoza, é ao revés. O deixo aí, non? Pero o dos centros de datos estamos falando de consumo, o sea, basicamente de consumos de enerxía e nada impide, é dicir, están ali, podían estar aquí perfectamente. Hai varios modelos de negocio novos e relevantes. Estamos outro caso, non? É dicir, a fabricación de coches chinos en Europa, aparte dos que veñan por importación, se van a fabricar. En principio, eso que acaba de salvar o que era a instalación de Nissan na zona franca de Barcelona, que é unha empresa, un dos noves fabricantes chineses que veñen a Barcelona. Digo mesmo, por costes salariais, non creo que os costes salariais de Barcelona, non sei que non son... Non hai nada ali que non podas ter en Galicia. Entón, por qué? Quero dicir, eu creo que temos, comentaba antes, non? Dicir, se tes infraestructura e tes o espazo, o que nos falta é a capacidade de atracción. E no que levo estudiado, un dos maiores problemas, aparte da capacidade política para atraer investimento, este o apoio que se lle dá. Contra o que se diga, nas ofertas reais do que lle ofreces o investimento internacional que ven a Galicia, ofreces moito menos que moitas destas comunidades autónomas. Antes preguntabas, non? O tema da atracción,
que fai que un empresario ou unha empresa decide ir a un sitio e non a outro, non? Depende moito dos sectores. A última fábrica de BMW en Europa tuvo 197 ofertas de territorio para instalarse e acabou en Hungría, non? Hai moitos factores, pero evidentemente un son as axudas, e contra o que pensemos, temos das axudas máis baixas de España. Si non, eu decía que efectivamente eu creo que non ten por que darse por perdida a batalla do aluminio, non, na Mariña. En certo sentido, unha cosa a que non fixemos moita referencia foi o tema da influencia que tivo a globalización no cambio das posibilidades do aluminio, non? O sea, unha das cosas que ocorre entre 1973, cando se plantexa esta planta ou estas plantas e o momento xa no 2013 desde logo foi o tema da globalización, é dicir, no momento en que isto se plantexa non existía aínda unha Europa, bueno, primeiro non estábamos en Europa, o cual xa, cando entramos en Europa, cambia moito o conto, pero ademais, aínda non existía a globalización como a concebimos hoxe. Por exemplo, non estaba China no mercado, non, que despois de todo é o gran productor de aluminio. China que produce en aluminio metal 11 veces o que produce Estados Unidos. Creo que son 12 ou 13 o que produce toda Europa. Non sei se son tamén por aí máis ou menos o que produce Rusia, é dicir, unha cosa... Claro, foi un cambio no mercado absolutamente fundamental. Entonces, seguindo co tema que decían antes os meus compañeiros, si Europa se plantexa outra vez unha estrategia máis autocentrada, máis de non depender para certas cousas, polo menos, do exterior, é dicir, tería que pensar en certo sentido, non a volver a 1973, pero si a coller algunhas das características positivas de aquel 1973. Entonces, aquí, ademais, creo que hai outra, pasaríamos a ter tamén algunha ventaxa, como por exemplo, que ao desaparecer Coruña, desaparecer Ugasa e desaparecer Avilés, como desapareceron, o aluminio metal en España, a oferta de aluminio metal, en canto a lugares de producción, queda moito máis reducida. E entonces, se aquí se mantivera tanto alúmina como aluminio metal, como aluminio primario, e encima contando con 3 plantas importantísimas de aluminio secundario na área de Padrón, no que podíamos considerar o distrito industrial de Padrón, pois para unha Europa máis autocentrada, eu creo que isto había que aspirar de alguna maneira a que fondos como os de resiliencia ou como outros fondos que toquen para isto, porque creo que se podía plantexar esta cuestión como unha cuestión europea, non como unha cuestión da Mariña lucense, sino como unha cuestión de estrategia europea. E eu non sei se até agora isto se plantexou ou non, se se plantexou probablemente con pouca forza, porque nin o Estado nin a Xunta pois o souberon facer ou polos motivos que sexa, pero creo que non, creo que non se plantexou. Pero efectivamente é unha cuestión de plantexar como unha estrutura como unha estrategia europea e como unha cuestión ademais de manter ciclos onde xa están dos 3 elementos do ciclo, hai 2, pois que vamos a montar todo tinglado en outro sitio? No, o sea, no. E como estrategia europea e dentro de Europa como unha estrategia do Estado, evidentemente. Bueno, eu creo que... Se me permites, a mí é unha das cousas no caso de Alcoa que máis me sorprende, porque ese discurso que acabas tú de elaborar perfectamente foi o discurso co que salimos da pandemia. Foi o discurso dos nosos responsables políticos, do noso goberno, foi un discurso europeo. Os plans de Next Generation, etc., tiñan que ver con a recuperación económica despois da pandemia, pero tamén asegurar o suministro estratégico de determinados factores de produción que a pandemia nos tiñan demostrado que non podíamos depender tanto de que viñeran de fora, que non podíamos depender tanto de comprar fora. E o aluminio foi unha das cousas das que máis se falou porque era fundamental po tema dos cubrebocas. E eu recordo o presidente do goberno, a Pedro Sánchez, dicindo efectivamente un discurso moi parecido a este. E me chama moito a atención que, bueno, este discurso se está facendo dende aquí, o Comité de Empresa eu teño escoitado moitas veces, o goberno central parece que Alcoa non está entre esas fábricas estratégicas, cando é, efectivamente, a única factoría que produce aluminio primario en toda esta área do continente. Sí, aluminio. E aluminio, sí. E a estrategia da Xunta xa sabemos todos cal é, que é como el cómplice de Alcoa.
é o que nos trae a lista de demandas da Alcoa. Non? Neste secuestro que ten sometido os traballadores e a comarca dende prácticamente fai unha década, dende a privatización, prácticamente. Bueno, a Xunta parece que se converteu no portavoz do secuestrador. E vai a reunións a que quede claro que o que pide a Alcoa está moi ben e que se non llo dan, a culpa é Pedro. Pero ninguén, efectivamente, elabora un discurso que eu creo que ten toda a racionalidade económica e xeopolítica. Sí. E unha segunda cousa que a min que se me ocurría que gustaríame comentar é o feito de que, en todo caso, por si acaso, era importante ir elaborando unha estrategia sustitutoria, que tampouco me parece que estea por ningún lado, porque, por exemplo, a Xunta leva falando de proxectos, de grandes proxectos, da necesidade de un gran proxecto para Galicia, de reservar fondos para ese proxecto, desde hai moito tempo, pero ese proxecto non chega. E eu creo que ese é un dos motivos polos que precisamente este apoio que hai a Altri, esta manía con Altri, é por iso, porque levamos prometendo un gran proxecto, onde hai un proxecto, onde ven un gran proxecto, e entón aparecen estes aquí, xa temos un gran proxecto. Ave María Purísima, ¿no? Pero algo de eso dame a sensación que hai, porque que realmente non hai ningún gran proxecto en moitos anos. Até hai unha sociedade establecida, non? Se chama Impulsa, para promover grandes proxectos e tal. E o que dá a sensación é que o que comentaban os meus compañeiros de que hai que desde aquí, o sea, que ninguén vai mirar por lo menos até agora ninguén mirou por nós. O sea, eu non sei cal é a estrategia para que miren, pero que ten que ser aquí. E finalmente, me gustaba indicar que hai unha cuestión na que sí que quizás eu estaba moi de acordo con esta intervención sobre a reorganización comarcal, que é o tema da cooperación, que probablemente precisamente por estar a Mariña donde está e un pouco afastada e encima con estas comunicacións e todo isto do que nos laiábamos antes, é dicir, aí o tema da cooperación dentro é fundamental entre as empresas. Ese distrito industrial o que entenden os académicos por distrito industrial, pois non é exactamente eso, pero unha especie de distrito industrial, tal como últimamente hai un libro que está tendo moita difusión, que se chama Galicia Distrito Industrial, de un empresario do sector dos prefabricados, Daniel Hermosilla, e un filósofo, Antón Mamonde e tal, que é un libro que a mellor os conceptos académicamente non son exactamente os mesmos que se manexan nas universidades, pero que fai ese chamado a cooperación dentro de cada área, non? E quizás en ningún sitio sexa tan necesario como en unha comarca como a da Mariña, donde, pois, están as cosas como están, ¿no? E con eses peligros. Precisamente cara a promover estrategias de sustitución por si acaso, e que tampouco molestan, porque esas estrategias de sustitución, se Alcoa sigue de antes, estupendo, doble ración, ¿no? Que eres caldo toma 2 tazas, sería magnífico, pero eu dá a sensación de que esas estrategias ou non existen ou están aínda en pañales, e que era fundamental facelo, por exemplo, e non é por molestar, pero creo que nas Pontes non con demasiado éxito tampouco, pero polo menos sí que algo máis avanzaron. Polo menos están moi na idea desa idea de sustituir. E, por certo, aproveito para falar das Pontes para decir que me parece un disparate espantoso eso de que tiren a chimenea e, sobre todo, o Parque de Carbones, que é unha obra arquitectónica maravillosa e que parece que van tirar con todo, ¿no? Pero, solo por darlle un pouco a volta e cuestionar algunhas cousas. O cambio de presidencia da Xunta e a entrada de Alfonso Rueda trouxo 2 cousas que para mí son positivas. A primeira, que pasamos de negar o problema, é dicir, isto de que non hai investimento internacional en Galicia, é dicir, como se non existira. En xeral, comentabas, non? A ninguén se lle ocurre, non quero entrar máis a fondo, pero pasamos de que non existía a que é un problema, porque de feito, no organigrama de competencias de presidencia, o presidente asume personalmente a competencia do investimento en Galicia. E iso é un cambio respecto aos 15 anos anteriores. E a segunda é o que pasou co eólico. Con independencia do tema dos xuíces, que en xeral os xuíces é como os árbitros, dependendo de que vayas, che gusta si van na tua liña e se non o contrario, non? Pero no tema eólico, hai un observatorio eólico de Galicia financiado por 3 fundacións privadas, casi non se sabe, pero desde hai 5 anos a Fundación Isla Couto, en Vigo, a Fundación Juana de Vega
e a Fundación Paideia, ambas Coruña e Oleiros, as tres fundacións privadas poñen diñeiro todos os anos para que un grupo que dirixe Xavier Simón, un catedrático da Universidade de Vigo, asesore gratuitamente a concellos e a comunidades de montes nos asuntos eólicos, precisamente para que o que se faga beneficie os territorios onde se producen e non acabe noutros sitios, non? Desto non se fala moito, pero é unha realidade financiado exclusivamente con fondos privados desde hai 5 anos. E donde hai iniciativas, están nas redes, unha serie de cosas de puro sentido común. O segundo tema favorable, o que me chamou a atención positivamente do cambio de liña actualmente na presidencia da Xunta, é que está propoñendo algunas iniciativas, como obvio, que se ti vas a crear parques e enerxía, teñan prioridade se dan servizo, obviamente, ao territorio no que están. Que ademais sentaron moi mal noutros sitios. Eu creo que hai que decirlo, decir, obxectivamente, un cambio respecto á etapa anterior, e ademais eu creo que é un cambio que eu defendo, digo abertamente, non? É dicir, entón, sí que quero deixar sobre a mesa que pasamos de negar os problemas como se non existen. Isto non pasou. Que se asumen. Outra cosa, ahora vamos a ver se ademais ten ou non ten resultado, que o veremos nos próximos anos. Pero sí creo que é xusto decir que eu notei un cambio de liña tamén de responsabilidade, é dicir, se eso fracasa, responsabilidade de presidencia, se acerta será o seu mérito. Xa chegou a palabra. Tamén hai que decir, sendo xustos, que o cambio de política se parece bastante á política do goberno anterior. E a idea que tiña o bipartito no plan eólico anterior. Entón non deixa de ser curioso este rodeo de 17 anos para volver a un plantexamento no que efectivamente a enerxía este máis vinculada ao territorio, falar dunha distribuidora eléctrica pública, e efectivamente sentou moi mal. Eu recordo, fai 3 semanas, un titular en El Mundo da enerxética española que pouco menos acusaban a Alfonso Rueda de comunista e de querer implantar o comunismo en Galicia. Dices, tu pobrecito mío, non? Pobre Alfonso Rueda. Bo día. Enlazando con todo o que se dixo aquí, máis ou menos, non? Que a realidade do solo industrial, que a cuestión periférica e a falla de comunicacións, pero engadiría máis. A parte da autovía, que tamén é discutible a nivel de impacto ambiental, o que é a autovía en sí, fora de que pasase por la línea de Vilalba, non? O que falla realmente é unha rede viaria seria e, sobre todo, un aspecto importante que esquecemos sempre, que foi motor de desenrolo sempre, que foi o ferrocarril. Aquí a frustración do ferrocarril de Feve, estratégico da costa, de carácter militar, primeiro que ia bordeando a costa para non ser atacado pola aviación, cando aparece a aviación acabou o proxecto, frustrou todo. Frustrou todas esas eclosións das que falou moi ben Xoán, desde o Lenzo, a Salgazón, todos os intentos industrializadores como na Mariña, que foron moitos, que isto puido ser, evidentemente, un Avilés perfectamente, como ben decías, e moito máis. Pero o certo é que esos empresarios que foron fomentadores, ou como queramos chamar, que foron capaces de manter dentro do século XVIII hasta a actualidade, porque ainda siguen dos sectores vivos, desde sempre, que é a pesca e o forestal, que naceu nesa época, curiosamente, eran de aquí. Non eran de fora, porque os catalás aquí apenas tuveron incidencias. Trouxeron un método de Sardiña, evidentemente, pero foron todos de aquí, eran patrianos. E foi xente que expuxo os seus capitais, despois de sair dunha crisis tremenda que foi a do ano 1850. Hasta os 60, hasta a década dos 60 en adiante, non houve ese disparo da salga ni do resto, non? Entón, que pasa? Esa xente arriesgaba todo o que arriesgou, era xente con ideas que lle custaba moito, porque levar a Sardiña ao Mediterráneo era dar a volta completa dende Luarca, Viveiro, Coruña, e dar a volta en barcos veleiros primeiro. Despois chegou a vapor, foi outra historia. Que quero dicir? Que foi unha cousa moi complexa, evidentemente, pero que non había ningún tipo de axudas de ninguén, como hai hoxe, non había ninguna subvención, e foron capaces de imaginar e de pasar dun sector productivo a outro no momento que se fundían. Pasaron do viño, polas habilidades que tiñan, a Salgazón, ainda que a Salgazón existeu sempre, etc. Daí a cuestión metalúrxica, Barrochavín, etc. Sempre estuveron aí. Pero resulta que nós, que somos periféricos teóricamente, somos máis europeos que ninguén, porque hasta Cadevares era o punto básico de todo o tráfico marítimo. Se iban para Finisterre, peligro que iban para o medio do Atlántico, antes da conquista, do descubrimento da América, e posteriormente tamén moitos anos. Entón eu pregunto o seguinte:
Que capacidade teríamos na Mariña, agora mesmo, porque esa perda de habilidades que había, xa digo, a nivel do propio proletariado, dos traballadores, dos propios empresarios, aquí non tuvemos instituto, como en Ribadeo ou en Vilalba. Tardamos moito en telo. Tuvemos, en cambio, unha escola de maestría industrial que o que nos faltaba para pechar o circuito nos anos da República. Por qué? Porque era o complemento idóneo para sacar mecánicos, carpinteiros e todo tipo de profesións manuais para abastecer o tecido industrial que tiñamos. Minas, conserveiras, complexo industrial de Chavín. Entón, agora mesmo, cal é a solución? Porque aquí non foi por intentalo, foron moitas eclosións distintas, non foi unha nin dúas, foron moitas e todas frustradas. E, entre outros aspectos e outros casos que foron moitas, a principal foi a falla de comunicacións terrestres. No momento no que o mar, que todo hai que decilo, o porto non era un porto como pensamos hoxe, non eran hiperportos, eran uns portos con uns cabaletes simples nun areal. Pero naquel momento, mentre o mar tirou, serveu para sacar toda a riqueza de Viveiro e toda a produción dos distintos sectores productivos. Chegou un momento que periclita o mar por distintas circunstancias e quedamos periféricos no momento que aparece un novo sistema viario que antes estaba totalmente inviable nos invernos, en la mar por todas as esquinas, polos camiños e demais. Entón, cal sería hoxe a saída ou que capacidade tería, aparte de que a Xunta exista ou non exista, de que non haxa técnicos suficientes para orientar, de que as líneas comerciais esteñan tiradas cara a Levante e Madrid, Aragón, Levante e Madrid, cal serían realmente, ca globalización, cos novos tempos digitais, as saídas que habería que buscar, porque o único que vexo cando leo a prensa, e recorto algo, é iniciativas particulares sempre. Que se en Ribadeo, que se na Mariña intentan plantar aguacates, que se intentan plantar tal, pero nunca vexo a parte, digamos, do goberno, que teria que explicar, que orientar. Nos anos 70, na época de previa a Lúmina, cando a central de Regodela e demais, todas as manifestacións que houve demais, producíronse todas as cousas por extensión agraria, polos funcionarios, que era xente concienciada e que orientaban e estaban en contacto cos labregos naquele momento. De aí naceu Irmandiños, naceron outras iniciativas, non? Eso xeva totalmente en falta, e non me enrollo máis. Esta era a pregunta difícil que ninguén quería contestar. No, en parte... No, para mí... Non arranques outra vez. A fundamental de todas elas, a comentaste antes, a mí hai un certo consenso entre todos nós hoxe, é a capacidade política, tela ou non tela, porque o que vou dicir soa un pouco extraño, pero vivimos, se supón, que nunha economía de mercado, non? Estamos no mundo occidental, estamos nunha economía de mercado, unha economía social de mercado, non? Diría a Constitución. Bueno. Aí o comunismo un paso, cuidado. Vale, pero o curioso é que nos últimos anos boa parte do que decide a competitividade das empresas non é unha economía de mercado nin a capacidade de competir, cada vez menos, porque nos últimos anos hai mundos como China, onde non hai democracia e se organizan as cousas cando acertan ademais, como foi co litio, os minerais, os coches eléctricos, o ollo, a pesca, eso lles funciona e ten consecuencias. Estados Unidos, con independencia do presidente, porque pasou con Biden tamén, está subido isto que chaman o helicóptero, que é diñeiro masivo para as cousas e tal, e Europa, nese sentido, ainda que arrastrando os pés, está entrando no mesmo cos fondos europeos. Eu teño a sensación que o que quería decir ahora é que para moitas actividades económicas ahora mesmo o futuro para ser competitivos e sobrevivir ten máis que ver coa capacidade que teñas para entrar nun PERTE, para conseguir fondos, para ver que porcentaxe te subvencionan, que ser capaz de pelexarte polos teus custes, saber vender. Soa mal, pero sei que o que estou dicindo pode chocar un pouco. A mí, de feito, non me gusta, pero creo que empeza a pasar, que boa parte da competitividade de moitas actividades económicas, algunhas son obvias, como a Alcoa, pero outras son menos obvias. A pesca de altura, non? Por decir algo. Vai a depender de capacidades políticas e non de capacidades de saber facer empresa. É horrible, por lo menos na miña opinión, pero é unha realidade. Entón, se por desgracia como creo, a solución só está na capacidade política que teñas para barrer para casa. É triste, pero é unha opinión. No, estou de acordo. En realidade, isto é algo que se ven producindo, o sea, todo o recordo nos anos 1990, bueno, máis ben a principios do 2000, non?
que cando a Unión Europea empeza, dentro da Comisión Europea, empeza a falarse moito de que o atraso tecnolóxico, industrial en Europa a respecto de Estados Unidos, que está moi basado na falta dos recursos que teñen as pequenas empresas europeas frente ás pequenas empresas norteamericanas. Falo aproximadamente do ano 2000, ¿no? Entón, dice, claro, e por qué? Entón, falo do que decía a Comisión Europea, un par de informes que fai en aquel momento, informes que foron moi famosos. Entón, decía que a gran diferencia con Estados Unidos é que ali hai un capital risco moi potente, especialmente en California, e Google, Apple, todas estas conseguiron situarse internacionalmente gracias ao capital risco e tal e cual. E entón, hubo unha serie de críticos, da que máis, quizás a máis coñecida, Mariana Mazzucato, no? Que dice, sí, ali o que puso diñeiro foi o público, foi o Estado, no? Fai un libro moi coñecido que se chama El Estado Emprendedor, e entón dice, todos estes emprenderon, pero ca rede pública, ca rede de Estado, todo moi privado, pero detrás o diñeiro estaba ben, sí, as sociedades de capital risco, todas estas cousas, pero quen contrataba, quen facía contratos previos, quen garantizaba a salida dos produtos, quen subvencionaba, quen tal e cual, era o Estado. E os Estados Unidos tan liberais, non é que foran como China, pero tamén facían os seus pinitos en plan chino. E isto, sin embargo, a Comisión Europea traduciu non solo no lado máis aparente, é dicir, dixo, sí, pois entón trazamos unhas estrategias nós tamén para promover o capital risco en Europa e tal e cual. E esqueceronse da outra parte, é dicir, da parte que era até agora, curiosamente, até estes últimos 2 anos. E precisamente esta norma que facía referencia antes Antón é unha norma moi inspirada isto do emprendemento, como o Estado precisamente até imita o título do libro prácticamente de Mariana Mazzucato, non? Só se deron de conta que levamos en Europa 20 anos de retraso creéndonos a teoría do que contan os americanos e sin darnos de conta do que estaba detrás. A ver, creo que había unha pregunta pedida por aí. Bueno, eu quería lanzar unha pregunta, ao fío de eso que estou de acordo de que a Mariña só dependemos de nós, tratar de pensar que modelo é aquel ao que nos deberíamos de aferrar, non? Por un lado, con esa ollada atrás vimos que moitos dos éxitos que puideron acadar esas iniciativas empresariais redundaron en aproveitar os recursos endóxenos, non? E tratar de que fora liderado por persoas vencelladas ao propio territorio. Por outra banda, vimos como a día de hoxe temos os retos ese da digitalización, de como nos adaptamos ao cambio climático. En ese aspecto, dicir, nos 10 últimos anos, a Mariña perdeu 1.500 habitantes, creo recordar, e, sin embargo, é un territorio probablemente captador de migracións climáticas, a nivel poboacional. E a nivel de como xoga a xeopolítica e como nós estamos nese aspecto como territorio unificado xogando unha especie de rol dentro desa xeopolítica, a min o que me sale preguntarme como nos organizamos a nivel territorial, quen ten que coller ese liderado e incluso, sobre todo, cuestionar que modelo, o sea, falamos moito de industria hoxe, pero, sin embargo, Xavier aportaba datos onde a pesca e a alimentación, digamos que lideran, entón, cal é ese modelo? É un modelo máis rural? É un modelo urbán? A Mariña, en termos de poboación, son 70.000 habitantes, poderíamos ser a 7ª cidade de Galicia en termos de poboación. Entón, saber un pouco cales serían ese modelo a elexir, sobre todo como nos organizamos e quen asume o liderado, ou sobre quen depende ese liderado. Graciñas. Ben, vamos a ver. No liderado non me atrevo a responder. Eu creo que eso sae da maioría social. A Mariña vota e terá que buscar quen lidere isto, quen represente ou defenda os seus intereses, a todos os niveis, aos que vote.
O Estado, a Xunta, incluso en ámbito local, é un tema que debedes decidir desde aquí en función de que mellor represente eses intereses. No modelo económico, a pesca é moi relevante. Está o tema, efectivamente, do aluminio e outras cousas, pero en concreto en Viveiro e en algúns outros concellos é moi relevante. Eu o que creo, e non só para aquí, é que os modelos non son sustitutivos, a ver se me explico ben. Non se trata de decir pesca ou turismo ou industria, sino que se fai ben, é por capas, podes facer varias cousas ao mesmo tempo, non? Aquí en calquera outro sitio. Todo é, digamos, facer ou actuar dunha forma que o que fagas non impida o outro. Por exemplo, un pode facer, antes comentabas, a infraestructura industrial que ofrece o Porto e toda a área de Alcoa, non? Ti podes desenvolver nunha zona unhas capacidades empresariais que trascendan o aluminio para facer moitas cousas e iso non perxudica se o localizas e tes parques empresariais cos medios apropiados. O sea, se poden facer ben as cousas e as industrializacións, non? Entón, podes ter unha capacidade industrial localizada en determinados puntos da Mariña que non impide toda a capacidade turística. O turismo tamén se pode basear na recuperación de vivendas e núcleos e non de empezar a facer torres e desgraciar sitios como pasou nas Rías Baixas, non? Entón, podes apostar polo turismo e apostar pola industria e apostar incluso polo medio ambiente, por unha pesca responsable. É dicir, creo que son compatibles e non hai por que renunciar a ningún, ademais. Todo está en, efectivamente, ter a capacidade ou buscar capacidades políticas que teñan claramente interés por atraer investimento, atraer recursos. Pero eu non apostaría por un, apostaría por todas. Sí, efectivamente. É difícil ver, cando miramos os países ou comarcas ou zonas por aí por Europa adiante ou polo mundo adiante, decir, os que lles vai ben, non? Entón, decimos, que pasa? Que desenvolveron estrategias industriais inteligentísimas e entonces por eso foi ben, porque se daban as circunstancias, certas circunstancias que fixeron que lles fora ben, porque tiñan uns empresarios moi emprendedores que tal, porque tiñan unha cohesión social, que isto foi algo que estivo moi de moda nos anos 70 e nos 80, referido a terceira Italia, porque ali levábanse moi ben os traballadores cos empresarios, e entón non había conflictos sociais. En Bolonia, ademais, o alcalde era do Partido Comunista, estaban os sindicatos que eran todos tamén comunistas, e os empresarios eran antiguos traballadores que se convertían en empresarios. Estos levaban ben, e por iso aquilo marchaba moi ben, os distritos industriais marchaban moi ben hasta que empezou a marchar moi mal. Por lo tanto, é difícil trazar unha estrategia centrada en un sector, ¿no? Sobre todo cando se trata dunha comarca onde a capacidade política é limitada. Aí eu creo que volvemos a un tema que se plantexaba aí detrás e que ao principio era un pouco de minusvaloralo, pero quizás agora, precisamente ao largo do debate, vou cambiando de opinión e creo que quizás é máis importante, porque ter unha certa unidade, algún tipo de organización administrativa na comarca, pois parece importante, porque senón quen decide? O antes chamaba a cooperación, pero non chega só con cooperar, hai que ter voz, e a voz pois ten que responder a un territorio, non? Entón, en ese sentido, territorializar máis a Mariña quizás fora unha cosa dunha certa importancia, non? E a mellor non só certa, sino bastante. Non sei iso como se podía facer. Outra é o que decía Xavier, efectivamente, o sea, cada un sabe o que vota e a quen apoia e quen representa os seus intereses, non? E entón, eu creo que unha mezcla de territorialización, cooperación e un pouco tratar de tocar todos os paus, o sea, porque senón, se xoga só unha estrategia, se esa estrategia sae mal, pois non vamos a ningún sitio. Entón, eu faría unha estrategia combinada. O sector agroalimentario ten demostrado en todas as crises que é o sector máis resiliente de todos. É o que mellor aguanta todas as crises. O sea, polo tanto, ten que ser unha aposta clave. E, ademais, é o máis, digamos, autónomo, o máis local, o máis que ven desde abaixo, que depende das propias capacidades que se foron creando no tempo. E dá a sensación de que na Mariña hai certas capacidades, por exemplo, non só no sector pesqueiro, sino que do propio o cambio dentro do sector gandeiro nos últimos anos
non é de despreciar, eu creo que foi importante. No lado industrial, pois claro, creo que posiblemente o aluminio deixou opacos outros sectores, o fixo e esta cosa de caer do ceo, é dicir, pasou como con Vestas, non? Que Vestas chega de fora e cambian as circunstancias. Ben é certo que na marcha de Vestas cambiaron as circunstancias en parte políticas e o parón eólico que hubo en un momento dado tamén nos debía facer reflexionar sobre aquilo que decían os meus compañeiros antes de a ver quen nos representa, non? E un pouco creo que a estrategia é tocar todos os paus, pero quizás sea necesario ter unha voz, que non sei en que forma, pero unha voz territorial, unha voz como tal, que permita coordinarse dentro dese entorno. E, desde logo, as comunicacións son tamén unha parte importante que para reclamalas necesitas. Vamos entonces con aquella palabra que había por ahí pedida. Seguramente parte de las oportunidades perdidas y de los trenes que pasaron en Amariña fue por no tener esa unión en el pasado, yo creo. Bueno, mi pregunta es con respecto al presente y al pasado y otra sobre el futuro que se puede enlazar. La pregunta es, ¿qué peso tiene el sector secundario dentro de lo que es la economía o el tejido productivo? De los datos extraídos de Javier, vemos que aproximadamente el 65% es pesca y madera. Entiendo que extractivo, sector primario, porque no hay industria realmente. Entonces, si tenemos un 65% de sector primario y tenemos aproximadamente un 30% de sector servicios, nos queda escasamente un 5% de sector secundario. Yo creo que eso es un lastre que tenemos aquí en Viveiro, porque perdimos Vestas, Hidrofersa, Alco, Albo, y se está desindustrializando, ¿no? Y quizá el sector secundario sea el que más fija en lo que son los empleos y bueno, lo que es la estabilidad en los territorios. Entonces, la pregunta es, ¿cuánto de importante es el sector secundario y qué podemos hacer para fomentarlo? Y una pregunta con respecto al futuro que podemos hilar es que, bueno, como hemos dicho, en Europa estamos con la Agenda 2030. Es verdad que queremos ser verdes, que queremos ir por esa senda, pero no podemos olvidar la geopolítica y, efectivamente, lo importante que son las capacidades políticas para atraer recursos e inversión. Y vemos que en una parte del mundo, una parte del tablero, Donald Trump acaba de nombrar secretario de Energía a Chris White, que es bueno, firme defensor del fracking y de los combustibles fósiles y negacionista del cambio climático. Por otro lado, tenemos a China y a India, que son nuevos países emergentes y que, claro, esto de ser verdes, lo que dicen es, ahora que empezamos nosotros a crecer, es cuando hay que hacer la raya para empezar y tampoco nos viene bien. Y, por otro lado, nos quedamos en Europa con la Agenda 2030, que con un símil pugilístico es como salir al cuadrilátero con un brazo a la espalda. Entonces, la segunda pregunta de cara a futuro es, ¿nos podemos permitir esa Agenda 2030 cuando Google está comprando reactores nucleares, Microsoft ha comprado una central nuclear precisamente para esos centros de datos que requieren energía y nosotros ir por otra vía más ecológica que dentro del mapa mundial nos va a dejar un poco en inferioridad de condiciones? Vale, aí, polo menos dúas claras. Vamos a ver, o sector secundario, desde logo é relevante e axuda a todas as economías. As estruturas económicas dos territorios son moi distintas, algunhas son moi industriais e outras casi nada, non? O tema é que teñas efectivamente unha capacidade que che permita crecer e vivir con calidade económica. Cando antes falaba de pesca, no segundo reparto que facía, non só tes pesca, a ver se me explico ben, teñas a cadea de valor da pesca. Entón, dentro de todo o que había aí, están desde as reparacións navais, que sería mundo do metal, sería Confemetal, sería Sime, esta construcción e a reparación naval, están os efectos navais, suministros, es decir, realmente había moitas actividades diferentes. Entón, o secundario na foto que transmitía, que é unha foto das 250 empresas, non é unha foto de institutos de estatística, esa ten máis industria da que aparenta, é o que quero decir. Tamén é verdade que efectivamente Alcoa ou Vestas, o que vou decir é unha simplificación. Cando consigues un investimento forte no territorio poden pasar dúas cousas. Unha é que eso asente e cree ao redor riqueza e difusión. Por exemplo, a histórica Stellantis, o que era Citroën en Vigo, posiblemente aporta tanto, a maior parte das auxiliares do automóvil que hai en toda a área de Vigo e no norte de Portugal, pode que facturen máis e que vendan máis hoxe
ao resto das empresas de automoción que a propia fábrica de Citroën en Vigo, non? Te digo, non me quero meter ahora lá, pero digamos, consigues unha difusión industrial, creación de emprego, etcétera, etcétera. E o modelo contrario, o de enclave, non? É que veña unha empresa, non asente e ademais un día marche. O problema de Vestas, por exemplo, que foi o segundo caso. O ideal é que podas atraer algo que ademais permita asentar e un certo desenvolvemento endóxeno alrededor do que se fai. Ese sería o ideal para a industria aquí. É dicir, que traias algo que aporte e que permita que toda a estrutura económica se beneficie ou tire, non? Parte do que axudou a automoción en Vigo foron industrias no naval no seu día, é dicir, metal dos asteleiros, pasando en parte a automoción, e a industria incipiente aeronáutica que hai en Galicia procede en boa medida da automoción, de feito, e empezamos a facer pezas de avións de Airbus porque había empresas facendo pezas a Citroën. Entón, queda aí. No segundo é máis complexo e, ademais, hai datos curiosos. China vai moi por diante de Europa, é dicir, China ten unha produción industrial que viña dun mundo, é dicir, China no ano 89 ve que era o muro de Berlín e sabe que o que facía non ten sentido. O comunismo tradicional non iba a ninguna parte e deciden cambiar, pero unha vez que decidiron cambiar, se puseron a ir todos na mesma dirección e cambiaron radicalmente e hoxe hai 200 millóns de habitantes en China con estándares de clase media europea. Vale? E máis dun millón de ricos. Entón, digamos, nunha xeración cambiou moito. E entón, é certo que China, intuitivamente, podemos pensar que ten unhas industrias supercontaminantes e é todo igual, pero esa China está desaparecendo. Eso xa non está en China. China vai por diante de Europa en electrificación e en economía verde, pero moi por diante. E ademais vai non seguir facendo. Por non extenderme ou monopolizar isto, hai unha idea, creo, é unha opinión, hai unha idea equivocada no que significa o paso de economía verde. A vemos como unha penalización e eu a vexo como unha oportunidade. E vou a poñer un exemplo, o eólico. España foi un dos países do mundo, senón o que máis que apostou máis polo eólico. De feito, unha desgracia de Galicia que cando fixo que alguén se cargou en plena crise económica unha cantidad inxente de eólico subvencionado que iba a grupos industriais galegos coñecidos. Digo isto porque efectivamente no tema eólico, e é dos anos 90, España apostou pola eólica en terra cando non se facía. E isto que comentaba tamén Xan do tema público, eso significa que se subvencionou desenvolver eólico e entón Gamesa, Endesa e Iberdrola desenvolveron o seu I+D e a súa implantación e cando o resto do mundo empeza, en España tes empresas que xa o facían e xa tiñan a estrutura de costa resulta. Por eso Iberdrola é líder mundial. É dicir, ti conseguiches un liderado mundial porque foches por diante nun cambio tecnolóxico nunha economía verde. Nos coches estános pasando o contrario. A industria europea de automoción, en vez de asumir que o eléctrico e funciona, arrastra os pés. E como arrastrou os pés, China, en cambio, fixo o contrario. Que necesitamos para facer coches eléctricos? Litio, as baterías e tal. Se puxeron a ir por todo o mundo, sobre todo por Iberoamérica, a contratar todo o material, a desenvolver as baterías, e cando xa todo o mundo asume que o coche eléctrico é unha realidade, eles van de primeiros. Entón, eu non vería como un problema descarbonizar o ir por diante, que eu creo que é o futuro inmediato. Os que o fagamos antes e máis inteligentemente podemos liderar os mercados e os que vamos detrás, como pasou a industria de automoción en Europa, vamos a ver que pasa. Volkswagen di que ten que cerrar 3 fábricas en Alemanha. 3, entre 2 e 3. E quen vai asumir eses traballadores nestes cambios xeopolíticos é, fundamentalmente, a gran industria pública alemana de defensa, porque Alemanha asume o cambio xeopolítico e está investindo 100.000 millóns de euros en defensa, que outro dos grandes nichos, o sinto, pero unha realidade que están aí, e unha boa parte da man de obra que vai despedir Volkswagen vai acabar no metal de defensa alemán, e que non haxa sorpresas con Stellantis, porque toda a industria europea ten, toda non, alta gama non, pero o resto ten o mesmo problema. Moi breve. Sobre o tema aquel da industria, do minúsculo da industria na Mariña, eu creo que en realidade o cuadro de Xavier era Viveiro, non a Mariña. Entón, polo tanto,
claro, se miráramos, hai cosas que non contan, non? Despois hai unha segunda cousa tamén, que se miramos calquera lugar, veremos que a industria cos datos clásicos do Instituto Nacional de Estatística ou do Instituto Galego de Estatística, resulta que de entrada os servicios subiron moitísimo nos últimos anos e a industria baixou en todas partes, absolutamente todas partes, pero en parte un efecto estatístico, non? Hai unha serie de servizos que antes estaban internalizados ás empresas e aparecían como industria, e unha vez externalizados, pois agora aparecen como servizos, non? Entón, hai tamén un certo efecto estatístico. Despois outro, o tema da Xenda 2030, China e estas cousas, pois ademais de que efectivamente ten razón Xavier no que di, que China non é o que parece, non? Tamén hai outra cousa que isto é histórico, e un pouco me trae a min, é dicir, que históricamente si eres capaz de acertar ca línea de por onde vai a movida, podíamos decir, cal é o futuro da e efectivamente o cambio climático existe, eu desde logo non son negacionista, pois efectivamente tes que descarbonizar. E aferrarte a estructuras ou a industrias antiguas, a industrias maduras, non ten ningún sentido, o sea, porque sabes que antes ou despois eso vai ir por aí. Entón, se cada tes que asumir uns custos temporais, non? E tes que asumilos e dicir, pois, imos asumilos, hai que ser decidido, e moitas veces precisamente os políticos é o que non queren facer, e é o motivo de grandes fracasos, non? Eu creo que hai que facelo, e hai que facelo con decisión. Hai unha cousa que a min me recorda, que sempre se me pasa pola cabeza, porque, bueno, directamente vina, era que nos anos, cando isto empezou nos anos 80, houbera un debate sobre unha norma europea para introducir nos tubos de escape dos coches, como se chamaban aqueles filtros, os catalizadores, e eu recordo a unha lesión, un auténtico exército de xente dicindo isto vai acabar ca competitividade dos coches europeos, vai acabar con tal, vai acabar con... Bueno, foi un tema moi debatido. E Alemania, en concreto, puseron a norma máis rígida. Era onde había que introducir os catalizadores antes e tal e cual, e todo o mundo dixo, isto vai ser a ruína de Alemania. Cal foi o resultado? Que Alemania se convertiu en líder mundial en fabricación de catalizadores. Sacrificáronse durante un breve tempo, pero ao final foi todo ventaxas. Sí. Sí. Mira, si queredes pedide, levanta a man, vou vos pasando o micro, vale? Bueno, eu vou partir da base de esa dose de realidade que nos deches, Antón, de que ninguén nos vai salvar. Entón, na mesma liña de que falaba Lucas, no? De que temos que estar unidos para poder seguir adiante. Entón, na miña opinión, creo que sería unha das solucións que podría ser a creación dun consorcio. Aquí, penso que o único que temos así a nivel de unión dos concellos é a mancomunidade, na que os integrantes son todos os alcaldes da Mariña. Entón, se nese grupo non temos participantes de empresarios de todos os sectores que temos aquí, quedamos un poquinho, bueno, bastante fora. É unha maneira de defender o que a realidade, non? Porque, sinceramente, a mancomunidade, ahora penso que o ano pasado que viñeron 2 millóns e pico de euros de fondos para utilizar, non os vemos, o sea, para mí non son tangibles. Quero dicir, sería esa unión, vos pensades que sería como, por exemplo, nas Rías Baixas, que penso que está funcionando moi ben, que sería unha das solucións a ter en conta para que por lo menos se pudese prosperar. Home, non me consta que o consorcio nas Rías Baixas teña efecto, pero a veces, as iniciativas poden ser políticas ou poden ser da sociedade civil. En Galicia, incluso en España, a lo mellor non hai moita tradición de iniciativas de sociedade civil. Contaba antes o das 3 fundacións con fondos privados montando un observatorio. A veces hai cosas que funcionan.
Este mesmo ano se constituye unha agrupación de interese económico para a Ribeira Sacra. O sea, todo o que área de Monforte con Pereiro de Aguía, é dicir, todo o que área de Ourense e de Lugo. Perdona, dixen Rías Baixas, quere dicir Ribeira Sacra. Perdón, confundime. No, por eso me extraña. Pero, por exemplo, hai un grupo de xente e, basicamente, a maior parte son empresarios. Son empresarios da área da Ribeira Sacra. É dicir, que podemos facer? Montar unha agrupación de interese económico. Entón, non sei que percorrido vai ter, porque isto é moi recente, pero é unha forma, unha iniciativa de sociedade civil que o que permite, como son ademais, basicamente, xente de empresa, con todas os, digamos, as simpatías diferentes e tal, bueno, pois, digamos, desde o punto de vista político, sempre o ven con reparo, como calquera iniciativa que non se controla, unha opinión, pero xa está aí, e vamos a ver, a mí me consta, por circunstancias, alguna iniciativa que empeza a ter ese grupo de empresarios, vamos a ver que percorrido ten. De entrada serviu para que todo o mundo lles preste atención, porque non é frecuente xuntar un número como que estamos hoxe aquí, xa é un paso. Xuntar e que empecen a falar de iniciativas concretas no territorio. Bueno, eu simplemente engadir, fórmulas de colaboración hai múltiples, non ten por que, é dicir, se poden buscar organismos e tal, o formato do consorcio, o marco regulativo permite meter cosas novas, como podrían ser un distrito, etcétera, etcétera, ¿no? Pero eu creo que aí é só un aspecto, hai outros dous. Non teñen por que ser colaboracións estáveis. Se algo temos aprendido, por exemplo, no mundo na universidade nos últimos 15 ou 20 anos, que o interesante é xerar redes na que tú podas ir elexindo socios para presentarte, por exemplo, para captar fondos europeos, ¿no? Entón, hai fórmulas estables de institucionalización da cooperación, pero que despois hai toda unha panoplia de cuestións que non necesitan ter unha estructura ni unha fórmula estable e que che permiten buscar asociacións estratégicas dentro da comarca, con outras comarcas, para algo que decía antes Xavier, que é fundamental, que é a captación de fondos. Para captar fondos tú necesitas ter estructura. Tens que ter unha estructura que sexa capaz de diseñar o proxecto, de presentalo, de toda esa complicadísima logística, por exemplo, no ámbito comunitario, que pedir e xestionar despois un proxecto europeo é un sufrimento, como non teñas unha, na universidade e fora da universidade, un sufrimento como non teñas unha. Entón, necesitas ter unha estructura que ningún concello da Mariña ten per se. Non a ten. Se o pensas en termos de comarca, podes xerar unha estructura que teña esa capacidade de inventar proxectos, presentar proxectos, defender os proxectos, xestionar os proxectos. E iso conecta con un terceiro elemento, que, ademais da institucionalización, o que é importante e depende da sociedade civil é ir instaurar a cultura da cooperación, que é algo do que andamos moi fallos na Mariña e en Galicia, que pensamos que todo o que leva o veciño é algo que perdoeu. O planteamento sempre o mesmo. Se o veciño leva algo, é porque o perdoeu. En lugar de interpretar, home, o veciño leva algo, pois tú tamén podrás levar algo. E todos nos acabamos beneficiando das melloras. As melloras individuais acaban repercutindo na comunidade. Entón, cambiar esa mentalidade, cambiar ese chip, e ir o mellor a veces hai que empezar con pequenos pasos. Todos os anos hai decenas de convocatorias de fondos para proxectos de todo tipo. Bueno, pois un primeiro camiño é empezar a cooperar nos concellos da Mariña para, vamos presentar cosas xuntos. Eso nos dá masa crítica, nos dá tamaño, a cooperación é algo que se valora moito, por exemplo, nos proxectos comunitarios, e, sobre todo, nos permite pagar a estructura que esos proxectos exixen. Por qué? Porque non son fáciles de idear, non son fáciles de presentar e, depois, non son fáciles de xestionar. Por que temos tantos problemas para xestionar os fondos comunitarios en Galicia e en España? Pois precisamente porque non temos estructura moitas veces para facelo. Non a temos. Ni siquiera a Xunta ten. Había por aí... Disculpe. Solamente era, moi brevemente, era para incidir sobre o tema das infraestructuras, non? Eu estou convencido de que aquí é moi manido o tema da Alcoa. Hai unha data que teño aquí na cabeza desde sempre, que é cando a Alcoa caeu aquí de rebote, porque Vila García non o quixo, pero como consecuencia deso, implantouse a fábrica, empezou a produción.
E no ano 1979, a fábrica tiña 180.000 toneladas anuales de produción de aluminio sólido. Convertíanse en 15.000 ao mes. E houve un tema moi importante, para min fundamental, para a época anterior e na época actual que lle influye, que foi o tema da laminación do aluminio. A laminación de aluminio non se montou en Santibrao, porque políticamente tomouse a decisión de que os vascos son máis reivindicativos e creóseñes a laminación en Amorebieta. Consecuencia deso, como éramos do grupo todos, o aluminio cando se producía había que mandalo por ferrocarril ou por camións. Consecuencia, todos eses costes iban á conta de Santibrao. O sea, ao grupo. Eso quere dicir que é moi importante, digamos, que haxa unha boa comunicación. Porque non tiña ningún sentido o aluminio chega a electrolixis, o aluminio líquido, o aluminio sólido chegaba á fundición, onde se transformaba ou en placas, ou en tochos, ou o que fora. A continuación, unha nabo ao lado, con tal de que meteran o tren, a vía do tren ali, salía e os costes iban ser moitos menores que iba a ser tendo que mandar a Amorebieta. E crearon os 800 postos de traballo máis aos vascos. E nada máis. Por iso creo que é fundamental que haxa unhas boas infraestructuras na Mariña. Nada máis. Moi ben, moitísimas gracias. Eu penso que non podemos estar máis de acordo con esta intervención. E además, creo que puso un exemplo histórico que ven moi ben ao que estábamos falando. Bueno, me indica a autoridade competente que temos que chegar ao remate das... Non hai tempo, me dicen, para máis... Queda unha. Quedaba unha. Pois, veña. Quedaba a última. Veña, pero rápido, Rapidiño, porque... Conferencia alternativa non, pregunta. Quedaba a consideración da pesca. Sí. Porque creo que son o único que procede da pesca neste foro. É unha pena. É unha pena. O título do foro, Oportunidades de futuro. Non debe de haber naide da pesca porque, efectivamente, considera que non temos futuro. Neste foro vai quedar a túa idea. Vai quedar prácticamente o que dixaches aquí por encima dos dous ponentes. Por certo, despois de escoitar a última ponencia, como comprenderedes, a pesca na Mariña ten moitísima importancia. Non se fala máis que da lúmina. Unha pena. Si peta a lúmina, non. Si peta a pesca, e vai petar. A cadena de produción da pesca depende da frota, por desgracia, que non ten ningunha... non vou dicir axuda, pero non se toma como a importancia que ten na base da cadena de produción. Decía que quedaba a túa consideración neste foro porque eso de naide nos vai salvar. Casi queda esa por encima de todo o que se falou, non? Naide nos vai salvar, pero hai un detalle. O sector que fai todo o que ten que facer, que te van metendo ao calexón, que se vai estretando o calexón e chegas ao final do calexón. E xa non está na túa mão o que podes facer. Ahora mesmo, o enemigo máis grande da frota é a administración. Estamos loitando. Estamos competindo ca administración. O que non cabe dúbida é que temos unha emerxencia laboral e unha emerxencia alimentaria. A emerxencia alimentaria dá importancia, ou dá xa casualidade, que parece que nadie lle fai caso, porque non nos vai alimentar China. Estános alimentando Noruega. O máis vendido neste país, que curiosamente eu levei unha gran sorpresa cando vin as estadísticas, é o langostino, que eu pensei que solamente se vendía en Navidad, pero se vende moitísimo todo o ano. Somos os primeiros importados de Argentina, pero non vende Argentina, vende Valladolid. E o segundo produto máis consumido é o salmón. E o terceiro o bacalao. 3 de piscifactoría. Aparece a merluza no cuarto lugar, que é a única do mar. Parece que a emerxencia alimentaria non lle debe de importar a nada. Estamos alimentados. Por certo, repercútenos bastante porque
que vayan os stocks de peixe a menos, non solamente pola pesca. En Noruega nunca houve un merluza, ni nunca houve un xurelo, teñen ahora mismo o mar cargado. Cambio climático se chama. Pero pareceñes que cando falta o peixe é culpa dos pescadores. Parece que non se dan conta tampouco. É porque temos unha emerxencia laboral. Temos unha emerxencia laboral porque vivindo nesta histórica revolución digital que nos está tocando a vivir e que parece que non nos enteramos, hai certos sectores que non dependen dun teléfono móvil nin dun ordenador. Dependen da man de obra. E a pesca non funciona sin man de obra. Por que digo que estamos competindo ca administración? O primeiro que nos faltan son titulados. Pero con quen fales, o primeiro que che dice é as escolas están chías. E teñen razón. Pero a que a xente que vai á escola non quere ir ao mar, quere ser funcionario. Primer punto de encuentro ou de desencuentro ca administración. Non podemos ofrecer o que lo ofrece. A xente quere se emplear en remolcadores, en barcos de salvamento, en barcos hospitales, en barcos de aduanas. A administración non lle importa dar números roxos. Se a frota dá números roxos non anda. O último tipo que me veu pedir praza de segundo patrón non me preguntou o que iba a ganar. Preguntoume, puxome unha condición. Díxome, mira, é me igual o que gane, pero quero andar un mes ao mar e un mes na casa. E xa o chaval, entón non necesito un patrón, necesito dous. Un para cada mes. A administración, iso é o que ofrece. Duplica. Tripulacións. Nós non podemos duplicar tripulacións. Entre outras cousas, porque no ano 84 a merluza saleunos a media 800 pesetas. Este ano a ver se nos sale a 4,8, que é o mismo que no ano 84 fai 40 anos. É dicir, Celeiro vai camiño de ter o 36% de cuota de gran sol, pero non hai de que a vai a pescar. Porque a frota, o Estado é consciente de que non pode abrir os desguaces. Porque no momento que abra os desguaces, aquí desaparece todo Dios. Non queda barco. E ojalá Dios nos dé moita salud a todos e que nos xuntemos aquí no ano 2030 e veñades outra vez a dar unha conferencia, porque non sei se vai petar a lómina, pero a frota peta, a pesca peta. E como pete a pesca, é un castillo de naipes. E por desgraza, con toda... penso que ideas poñense encima da mesa. A pesar da emerxencia laboral, oye, Francia está ou puxo encima da mesa que a xente que vai ao mar, que por certo, a xente que vai ao mar xa non lleva aquelo de que se retira 10 anos antes. Xa non sirve, xa nos atraemos con eso. Non hai maneira. En televisión española tamén se retiran 10 anos antes, que é un traballador normal, por exemplo. Francia, os 60.000 primeiros euros de ganancia no mar, a xente que vai ao mar non paga impostos. Aquí non nos fan caso. A cantidad de veteranos xubilados que hai que poden exercer de patróns, porque lles parece que retirarse con 55 anos é retirarse moi novo, sigues cotizando por él, exactamente igual que se non se retirara. E o armador tamén. E como esa, moitas máis. Quero lle dar importancia á pesca o que supón pa a mariña, pero o que pode chegar a desequilibrar a industria da mariña que desaparezca a frota pesqueira. Gracias. Espero non haberme estendido moito. Un comentario breve. Sí, breve. Son moitos temas a vez, porque só a pesca, pero son moitas cousas, efectivamente, lle afectan moitos factores. Así por ir rápido. É certo do langostino, o de Valladolid é anécdota, o relevante que a maior parte do langostino que entra en Europa, tanto de acuicultura como de pesca salvaxe, é de empresas galegas. Basicamente en América, en Nicaragua, Ecuador, Guatemala, e logo en Caladeros en Argentina e Mozambique. E casi toda a industria deses países, unha parte importante desa industria pesqueira é de empresas galegas con filiais internacionais e a través de empresas mixtas. O do salmón é verdade. As negociacións entre Noruega e a Unión Europea nos darían para unha conversa longa. Tamén é verdade que se Noruega non está na Unión Europea, isto non se conta, pero a veces da Unión Europea só nos contan o que queren. España, cando Noruega negociou entrar, como España xa estaba dentro, exixiu unhas cuotas que Noruega non quixo, e un dos factores de que Noruega se quedara fora da Unión Europea foi a presión que fixo España ca pesca.
E isto non o escoito normalmente por aí, só escoito queixas a Unión Europea. O quero decir aquí porque así, e sin embargo logo, por convenios con Noruega que pon a cambio outras cousas, é certo que mete salmón e é do máis vendido, o salmón está arrasando, por coste, fundamentalmente. A acuicultura está sustituindo no mundo a pesca, eso é certo, por moitos motivos, incluso por necesidade da poboación mundial. Estamos aí, parece ser, como 50% ahora mismo, é dicir, a acuicultura avanza e avanza en moitas especies que antes pescábamos. Eu creo que a pesca vai a quedar posiblemente menos capacidade que a actual, é certo, tes razón, entre outras cousas, o dixen antes, porque a xente non quere ir ao mar, cada vez temos máis tripulacións, sobre todo na pesca de altura, é un mundo moi duro, que coñeces mellor que a nós, creo que tender a ser un produto cada vez de máis valor engadido, de máis calidade, menos cantidade e máis prezo. Creo que vai ser a tendencia. Pero, bueno, tampouco quero tirar máis. Bueno, pues vamos a deixar aquí porque se nos acabou o tempo. Moitísimas gracias a todos vostedes, moitísimas gracias aos meus compañeiros e ponentes e que nos vexamos dentro de, non sei que ano dixeche, non me vexo eu nese ano, pero bueno, que celebremos con saúde, que dicía. Moitas gracias. Ben, moitísimas gracias a todas as persoas que intervistes, que participastes. Chegou o momento de dar o recoñecemento empresarial do ano 2024. Para decidir que empresa local ia ser a elixida, a Consellería de Promoción Económica valorou as empresas do Concello establecendo unha serie de criterios, tales como a aposta pola industria en Viveiro, o arraigo local, a xeración de postos de traballo, a innovación, a inclusión da muller en postos de produción e en cargos de responsabilidade e as colaboracións sociais con entidades do municipio, entre outras. Se mo permitides, quixera anunciar a empresa merecedora deste distintivo contándovos unha breve historia, porque imos con retraso, vai ser breve. Eras unha vez, no recuncho costeiro de Viveiro, un mozo chamado Francisco López Santos. A vida levou no lonxe da súa terra ata a buliciosa Madrid, onde comenzou a súa andaina como empresario. Ali montou unha empresa de distribución de calefacción que medrou tanto que chegou a cruzar fronteiras. Un día, unha compañía alemá, impresionada polo seu traballo, dixolle: Francisco, por que só distribúes calefacción? Por que non fabricas os calefactores ti mesmo? Estas palabras rondaron na súa mente e finalmente decideu que se ia producir faríao na súa terra, no seu querido Viveiro. Así, o 24 de xullo de 1997 arrancaba Electromecánicos Viveiro. A pequena fábrica comezou con 25-30 persoas, pero axiña foi crecendo ata dar traballo a 165 veciños no seu mellor momento. Todo parecía ir sobre rodas ata que chegou unha brava tormenta, a crise do 2008. Os números caeron, os pedidos escaseaban e a fábrica viuse pendurada dun fío. Foi entón cando tocou reinventarse e facelo da man do Grupo Ferro, dirixido por un veciño de Muras que, como Francisco, cría no poder da industria na súa terra e, ademais, xa tiña participación na empresa desde os inicios da fábrica. Así naceu EV Metal, un proxecto innovador que permitiu que os soños de Francisco atopasen un novo lar. E así foi como, malia as dificultades, Viveiro conservou a súa fábrica, o emprego e a esperanza, e como nas historias máis fermosas, a lección quedou clara: coa unión e o amor pola terra, ata os retos máis grandes se poden superar. E de Viveiro saíron non só acumuladores, senón tamén historias de superación que ninguén esquecerá. A historia de Electromecánicos Viveiro é un exemplo de compromiso coa terra e de resiliencia empresarial. Fundada en 1997, Electromecánicos Viveiro naceu con forza, xerando emprego e consolidándose como un motor económico na comarca. A transformación en EV Metal e EV Confort representa unha lección de reinvención e de como unha boa xestión pode preservar o tecido industrial e os postos de traballo. O compromiso do Grupo Ferro coa permanencia da empresa en Viveiro reflicte tamén un profundo respecto polo territorio e a xente que o conforma. Electromecánicos Viveiro é, en esencia, un símbolo de que a innovación, a aposta pola industria e o arraigo local poden ir da man para crear un futuro próspero na nosa comunidade.
Mala a pandemia do COVID nos últimos 5 anos, EV aumentou a súa plantilla fixa nun 67%, sendo o incremento das mulleres dun 116% e incrementando as ventas nun 87%. Nos anos 2022 e 2023 realizou unha inversión de 2 millóns de euros para a modernización da planta no Parque Empresarial de Landrove. Mais non todo van ser números. A fábrica local ten tamén convenios de colaboración laboral co Centro Ocupacional de Discapacidade Intelectual Aspanane e tamén convenio de prácticas non laborais co Centro de Formación Profesional Ocupacional de Viveiro. Como mencionei anteriormente, a súa aposta por Viveiro é tal que ata un modelo dos acumuladores que fabrican leva o nome de Landro. Por todo o exposto, a Consellería de Promoción Económica outorga o recoñecemento empresarial do ano 2024 a Electromecánicos Viveiro S.A.U. Recolle este merecido recoñecemento o director xeral de EV, don José Daniel Cuesta Casas. Perdón, fai a entrega a organizadora da Tenencia da Alcaldía, tenente da alcaldesa Miriam Bermúdez García. Buenos días a todos. Daros las gracias a todas las autoridades, alcaldesa, teniente de alcalde, la Consejería de Promoción Económica, Empleo y Comercio y Mercado y a todo el Concello de Viveiro. La verdad que es una satisfacción poder recoger este reconocimiento porque la historia de la empresa la has comunicado, la has tratado muy bien, ¿no? Pero son ya pues 28 años en los que se ha desarrollado este proyecto aquí en la zona de Viveiro y han sido pues, diferentes etapas por las que hemos pasado, etapas más dulces, etapas más difíciles, pero sí es verdad que aunque la situación económica global pues, no está en los mejores momentos, pero nosotros sí tenemos buenas noticias y nos encontramos con una situación de crecimiento en la que tenemos muy buenas expectativas y perspectivas de crecimiento, ¿vale? Fruto de ello es que este año pues, cerraremos con una cifra de facturación que va a sobrepasar unos 11,5 millones de ventas y tenemos pues, unos buenos planes de desarrollo para el futuro. Y nada, el resumen, pues no voy a repetir las palabras que has trasladado. Lo que sí quiero es reconocer la labor realizada por el señor Francisco López Santos como promotor del proyecto y aprovecho para presentar mis condolencias por su reciente pérdida y, por supuesto, para agradecer al señor José Marcial Doctor, el presidente del Grupo Plástico Ferro, en ese apoyo incondicional que ha hecho a EV, a la empresa, y a todo el personal de EV por la labor realizada, el apoyo a la dirección de la empresa, ya es que este trabajo lo hemos realizado entre todos con gran esfuerzo. Y quiero hacer una mención especial porque me acompañan hoy Andrés Basanta, que es el responsable de la división de EV Metal, y Susana González, como responsable de Administración y Finanzas, los cuales me acompañan y, sobre todo, gracias a esa implicación y a la labor realizada en estos años, por agradecer ese trabajo que han gestionado y han desarrollado. Y nada, agradecer de nuevo a todas las autoridades y aprovecho pues, para invitar para que podáis visitar las instalaciones y conocer pues, esas inversiones que hemos realizado recientemente, ¿vale? Nada, muchas gracias. Tenemos un pequeño vídeo para que no nos conozcáis y queráis conocer por dentro lo que es la empresa. Es breve porque sé que es tarde, pero lo vamos a presentar.
Ben, moitísimos parabéns a Electromecánicos Viveiro. Agardamos que este recoñecemento sexa un estímulo tanto para vós como para todas aquelas empresas de Viveiro da comarca para seguir medrando e demostrando que a nosa terra ten futuro. Chega xa o peche deste foro económico un espazo que foi testemunha do intercambio profundo de ideas, de análises e propostas para afrontar os retos e aproveitar as oportunidades que se nos presentan. Esta xornada permitiu-nos entender mellor o contexto e os desafíos da nosa situación e o que é máis importante, as solucións que podemos poñer en marcha. O compromiso tanto das empresas, colectivos e veciñanza xera o impulso necesario para pasar das palabras á acción. Por iso, entre tantos deberes e tantas cousas que se comentaron, sobre todo na última parte, pois, dende a Consellería, o que sí que temos é a intención de impulsar un estudo estratégico da economía de Viveiro. Con toda esta información, pois, teremos que analizar aínda en que termos o imos facer, pero que sí que temos claro de entrada que reflexionar está ben, pero que esas reflexións teñen que materializarse de algún xeito. Con este traballo, agardo que nos volvamos a topar aquí, que, eso, co que digo, cos deberes xa un pouco, polo menos, empezados. E para rematar, quero agradecer persoalmente aos tres poñentes por facilitar a celebración deste foro e pola vosa dedicación, a presencia de María Loureiro, alcaldesa de Viveira, compañeros e compañeras de corporación, Miriam Bermúdez, tenenta da alcaldesa, por botar un cable, non, un cento de cables para que este evento pois tivera lugar, a Andrés Basanta Gabeiras, responsable de comercial de UV, pola túa disponibilidade, por ser cómplice mantendo o suspense ata o final. E por último, pero non menos importante, ao azafato oficial do evento, Iván Vázquez, capaz, ademais de ofrecerse para colaborar sempre, é un rapaz con moi boas ideas. Grazas a todas as persoas que participastes deste encontro e, como se adoita dicir, de hoxe nun ano. Agora ali ao fondo e ter nada uns pinchiños e uns viños galegos que tamén temos produto bo e temos que promocionalo e se vos parece, nada, sacamos unha fotiño de familia antes de ir a papar. Vale, moitas grazas e saúde.